Bos días a todos. Vamos dar comenzo entón ao pleno ordinario do mes de outubro. E imos co punto 1. O punto 1 é a aprobación, se procede, da acta da sesión anterior, da sesión celebrada o 29 de setembro do ano 2023. Votamos entón. Bueno, decir que Noelia hoxe non pode estar, Noelia Seijas non pode estar hoxe. Entón son 20 votos emitidos, 20 votos emitidos e 26 apróbase por unanimidade. Vamos co punto 2, decretos da alcaldía, dar conta, señor secretario, ten a palabra. Sí, buenos días. O señor alcalde presidente dá conta da relación de decretos que dictou desde a data de convocatoria deste pleno, que foi o martes, o decreto número 817, hasta, desde a data anterior da anterior convocatoria hasta este martes, hasta o decreto número 903. Quedan enterados, teñen copias e non poden obterlas. Moitas gracias, señor secretario. O punto 3 é a aprobación da conta xeral. Ten a palabra o noso voceiro. Onde estás, Abelino? Abelino Souto. Bos días a todos. Sin dúbida, eu quero comenzar dicindo que a conta xeral, sin dúbida que é un documento técnico que fai unha foto fixa nun momento concreto. Eu teño claro que, ao final, é unha realidade contable, eu non o vou negar, que realizan os servicios desta casa a 31 de decembro, pero, como digo, que é unha foto fixa nun momento moi concreto do ano. É un documento que seguro que podíamos falar durante horas del, porque recolle moitas cifras e recolle moitísimas cousas do que foi durante a xestión de todo o ano. Creo que se debe salientar nesta conta xeral que partíamos dun presuposto dun orzamento récord de 29.871.000 euros e que se finalizou o exercicio nun orzamento histórico para a LIN de 47.599.225.000 euros. Creo que é un dato que reflicte o enorme ano inversor que fixo este goberno, que eu creo que fixo un plan de infraestructuras sen precedentes no noso Concello e tamén de servicios. Esta conta xeral demostra que o cambio que se fixo no seu momento dá resposta, estamos dando resposta a esas demandas e as necesidades que tiñan os nosos veciños coas cifras que conseguimos manexar. Como digo, esta conta xeral é unha conta xeral dun goberno ambicioso e que demostrou que non viñamos a este Concello a prometer, senón a cumplir, a pesar de que, sin dúbida, que nos queda moito que seguir facendo. Eu tampouco vou ocultar, e como xa sei que van a falar da deuda, tranquilos, que este goberno non ten nada que ocultar e voume anticipar eu ao que vostedes seguramente iban a decir. Como ben recolle a súa interventora no seu informe, e como ben, que sei que vão utilizar para outras cousas, e como ben dicía este goberno, así pon a interventora, e vou a ler literalmente, para que non sean palabras miñas, o nivel de débeda viva e consolidada, segundo os datos da liquidación do Concello aprobada por decreto da Alcaldía Municipal a marzo de 2023, sitúase en 3.150.802 euros. Esta é a realidade da débeda do Concello. Outra cousa é o que teñamos disposto neste goberno, pero que xa se explicou unha e outra vez que non está consumido. Como digo, non o digo eu, di a interventora. E tamén, se somos un pouco listos, despois, que xa falaremos máis adiante del, podemos ver o que nos teñen pendientes outras administracións con este Concello. Eu sin seguir entrando máis en materia na conta xeral, a pesar de que a vostedes non lles guste, o que reflicte esta conta xeral é dun goberno que executa, que traballa e, sobre todo, que fai servicios e mellora os servicios da veciñanza como nunca antes se había feito.
Termina, Abelino. Turno para o BNG. Paco Vilariño. Sí, Paco, ten a palabra. Bos días, fragante presidente da Mancomunidade do Deza. Mire, efectivamente, aquí hai unha cuestión que é a seguinte, que é unha foto fixa, como di vostede, e un documento e unha realidade contable, que eu, desde logo, xa pola súa intervención, pídolle a interventora que despois interveña para dicir se é certo ou non que o Concello de Lalín ten unha débeda, como vostede di en palabras dela, de 3 millóns de euros. Nós, desde logo, mantemos que está nos 12 millóns. Por lo tanto, que é mellor que interventora para desmentir a vostede ou a min. Por lo tanto, sí que pedimos que interveña despois, porque, desde logo, creo que non se pode mentir con tanta cara ao pobo de Lalín. E se algo dixo unha verdad é que vostedes executan, efectivamente, executan o que hai e o que non hai. E por iso, pois nesta liquidación, reflite cuestións moi importantes e moi demoledoras respecto que a súa nefasta xestión e a utilización perversa que fan dos recursos de todos e todas as veciñas. Ben, por exemplo, se vamos ao índice de liquidez inmediato, que vostede, obviamente, non cita porque non lle interesa o máis mínimo, pois di clarísimamente que baixan os fondos líquidos. Pasamos, fíxese vostede, o que son das obligacións pendentes de pago, pasamos de, no 2021, a 1.700.000, o 2022, co que estamos liquidando, a 2.385.000. Pasamos dun 6,5 a un 1,5, unha suba de, obviamente, 5 puntos menos neste índice, o que supón, e no propio informe, experimenta un descenso do 498,53%, como consecuencia súa do descenso acuciante de fondos líquidos e do incremento das obrigas pendentes de pago. E, dicir, o incremento descontrolado do gasto sen repercusións nos ingresos. Eso di textualmente o informe. Se nos imos o índice de solvencia, sí, Abelino, eu sei que non o leu, pero eu sí, vale? Se nos imos o índice de solvencia, vemos como pasou do 2021 a un 7,3 ao 2022 a 2 puntos. Pois resulta que baixamos 5,3 puntos menos. Respecto que son, obviamente, os dereitos sen cobro as obrigas pendentes de pago. Pois, obviamente, o propio informe di que lle preocupa esta tendencia. Se nos imos tamén o que é o desaforro, pois aí vemos, literalmente, que os gastos son moi superiores, así o pon, ao que se ingresa. Por tanto, menos capacidade de gasto e que, nese sentido, di literalmente o efectivo da entidade experimentou unha disminución neta por importe de 7 millóns menos 7.800.000, que esta corporación non presenta capacidade para xerar fluxos de tesorería. Sinais de alarma como a existencia de déficit deficitario, incremento significativo no fluxo de efectivo, dependencia excesiva do endevedamento, ese endevedamento que vostede di que non existe. Disminución importante do efectivo en termos xerais, como é claro indicativo da necesidade de tomar decisións correctivas para evitar o deterioro da saúde financeira. Isto si copón textualmente. Por exemplo, tamén me gustaría falar, que sei que a vostede lle incomoda, que todas estas cuestións van, e así as citan, polo que repetidamente falamos dun gasto excesivo, e, polo tanto, unha situación financiera preocupante. E no que é o informe da propia interventora, tamén me gustaría resaltar nas súas conclusións no punto 4, pois o que se refire ao control de gasto. E di textualmente, podemos destacar o fomento de políticas de control do gasto, especialmente en materia de contratación, así
como da racionalización do gasto público. Contraer gastos sen coñecer se o orzamento conta con recursos para facelo, isto compromete gravemente a execución do orzamento e xera unha situación de desaforro, imposibilitando o control da facenda municipal, ademais de constituir unha grave irresponsabilidade polos responsables políticos, tendo que recordar que a legislación advirte sobre as posibilidades de que os responsables de gasto non autorizados ou realizados conforme a legislación vixente teñen responsabilidade contable. Na súa intervención contésteme a todo isto. Moitas gracias. Turno para ti, Alba. Alba Forno. Bueno, bo día a todos e a todas antes de nada e, dende logo, nós non podemos apoiar a aprobación da Conta Xeral porque non é máis que o reflexo da situación económica do Concello. É máis que nada todo o que vimos comentando en cada pleno dende fai anos. Gastarse en que teña relevancia na mellora da vida da veciñanza, dos veciños e veciñas, e facelo tamén obviando os procedementos legais. Vemos como cada informe dos funcionarios da Casa reparan as facturas e, como din unha e outra vez, que se están a saltar os procedementos. Iso a verdade é que eu vexo que lle dá exactamente igual. Neste punto en concreto eu estou de acordo en que xestionan, como dixo Avelino, como nunca antes se había feito. Certo é, efectivamente, porque nunca se gastaron tantos millóns de euros a dedo. Podemos falar tamén de que se disparou a débeda. Avelino prefire quedarse cunha parte do informe da interventora. Contan verdades a medias ou o que lle interesa, pero eu conto outra parte dese informe, que é o que vimos dicindo dende fai tempo. E indícase así no informe deste punto o seguinte, que o ciclo económico e o seu ritmo de actividade repercuten na sostibilidade financiera da entidade, xa que vese amplamente reducido o índice de liquidez e de solvencia. E isto non o digo eu, e non o digo o Partido Socialista, senón que o din os funcionarios desta Casa, neste caso a interventora. Despois pídenlle celeridade a Pedro Sánchez cos fondos europeos. A solvencia deste Concello está comprometida e así se reflite nos informes. Como xa dixo o compañeiro do BNG, baixa nos últimos anos de xeito alarmante, ao igual que a tesorería ou os fluxos de efectivo. E se non é así, porque entón vimos a este pleno con outro punto que non se trata de outra cousa máis que de subirlle os impostos á veciñanza. Igual ten bastante que ver. Nós non podemos pasar por riba das continuas advertencias en cada informe da interventora do deterioro da capacidade financiera deste Concello, de que gastaron millóns de euros facendo un uso canto menos pouco ético do diñeiro desta entidade, xa que se gasta a dedo, sen pasar polos procedementos que marca a lei, e levantan en cada pleno millóns de euros en facturas reparadas. E, por suposto, isto a quen prexudica? Pois á veciñanza e tamén ás empresas e aos autónomos da nosa vila que, visto o visto, non poden competir en igualdade. E repito, antes de rematar, o que xa dixen varias veces neste pleno, non se trata de mover millóns de euros ou de orzamentos récord, Avelino. Trátase de xestionalos o mellor posible para que estes millóns sirvan para mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas. E iso, dende logo, creemos que non está pasando. E remato. Gracias, Alba. Títeres. Turno para Teresa Varela. Bueno, bos días a todos e a todas. Como en algo estamos de acordo, Avelino, é que isto é un documento técnico que reflite a realidade. E como é un expediente puramente técnico de rendición de contas, tamén vou coller, a miña defensa vaise basar en extrapolar o que nos di a señora interventora. O primeiro que nos di é que xa tiña que estar aprobada antes do 15 de outubro. Non estamos en data, co cual xa imos fora de plazo. E vou empezar pola conclusión do informe da intervención no que nos di que se contraen gastos sen coñecer se no orzamento se conta con recursos para facelo. Que, ademais, se está comprometendo gravemente a execución do orzamento. Que se está xerando unha situación de desaforro. Que se está imposibilitando o control da facenda municipal. E, ademais, que se está constituindo unha grave irresponsabilidade polos responsables políticos. E, no anexo a este informe, tamén nos deixa datos moi salientables e que deben ser subliñados, como é o índice de liquidez, que experimenta un descenso do 498,53%. Dinos que a conta de resultado económico patrimonial presenta un desaforro de 4.633.974,48 euros.
na seguinte página, vennos dicindo que o efectivo da entidade experimentou unha disminución neta polo importe dos 7 millóns e que hai que adoptar medidas e suprimir gastos innecesarios. Usted falábanos na súa defensa para contrarrestar isto que era un goberno ambicioso. Eu diríalle que é un goberno que non está facendo previsión de gastos. E o que están tirando é do endeudamento para poder pagar. É dicir, se non lle dan feito fronte os gastos que están contraendo. Entonces, aquí o que se lle van propor son o que din desde os servicios económicos que hai que tomar decisións correctivas para evitar o deterioro da saúde financiera da entidade e mellorar a eficiencia da xestión financiera desta entidade. Usted falábanos da deuda viva. Sí, cito o dato tal cual está no informe, pero na páxina seguinte dinos que o Concello de Lalín conta con préstamos formalizados no ano 2022, pero que non se atopan dispostos. Feito, polo cal non aparecen reflexados no estado da deuda. Dinos tamén que non se cumple o obxectivo da estabilidade orzamentaria e que, se se sigue mantendo o incumprimento da regra de gasto da entidade, haberá que someter o Concello de Lalín a un PEF. Isto non o decimos desde Compromiso, estoulle extrapolando o informe da interventora, porque como documento técnico que reflite a realidade económica, eu creo que é o mellor reflexo e a mellor defensa neste punto por a parte de Compromiso. Grazas. Moitas gracias, Teresa. Ten a palabra Avelino Souto. Ben, vamos ser un pouco serios. Vou intentar contestar en conxunto. Primeiro, faime gracia que a señora Forno di que non lle estamos mellorando a vida aos veciños. Bueno, eu non vou ser quen lle diga que vostede crea que sí, pero eu creo que recientemente a veciñanza de Lalín creeu maioritariamente que sí lle estamos mellorando a vida, por eso nos deron a responsabilidade de gobernar outros 4 anos. Por outra parte, vostedes, pleno tras pleno, constantemente nos están exixindo, como oposición e é o seu labor, non o critico, que fagamos cousas. Este goberno executa e fai obras. Claro, o que vostedes non poden pretender é que o goberno faga o maior plan de inversións do noso Concello e que ao tempo que non gaste os cartos. Claro, hai algo que aí non coincide. Vostedes falan do índice de liquidez, para que se comen unha parte do informe da intervención. Eu leo literalmente o que pon a interventora. O efectivo é líquidos a final do exercicio de 3.731.805 euros. Polo que o Concello conta con unha tesorería saneada. Pono directamente a interventora. Ademais, tamén pon a interventora que en calquer caso, falando de índice de silicación, en calquer caso mantense a capacidade da entidade para cumplir cas obrigas de pago. Por que non len tamén esta parte do informe da intervención? Tamén dicirlle que a capacidade de endeudarse do Concello é de ata un 120%. Depois, señora Teresa, non me faga vostede a trampa da regla de gasto. Vamos a ver. A regla de gasto non existe. Neste momento que está en vigor, señores do PSOE que iban derogar a lei Montoro, que sigue en vigor, pero hai un decreto de lei que fixo unha supresión das reglas fiscais, precisamente para que a Administración dinamizara e que non tuvera que cumplir as reglas de gastos, nin o Concello de Lalín, nin ningún outro concello. Home, non nos critique que polo menos este goberno cumpliu, por unha vez na vida, co que mandaba o goberno do Estado e co obxectivo do Partido Socialista, que era non aternos ás reglas fiscais. Así que, señora Teresa, que a interventora faga mención ás reglas fiscais, vostede, que a teño por unha persoalista, sabe como a min que é unha trampa e unha falsedade que non existe. Señor Vilariño, eu reto os 12 millóns de euros, porque vostede, eu reto. Dígame se no informe da interventora, que a interventora é un informe seu, se pon sí ou non que a deuda do Concello, segundo os datos da liquidación, é de 3.155.000 euros. Dígame vostede, señor Vilariño, señor Vilariño, non me interrumpa. Se eu estou mentindo, vostede dígame si ou non se a interventora pon que a deuda é de 3.150.000 euros. E logo, hombre, que me falen da conta de resultados e do desaforro, mire, é que o noso goberno do Estado débenos 4 millóns e pico. E xa lle adianto que dentro de pouco vai nos a deber preto de 7 de millóns. Se os tiveramos cobrados non estaríamos en desaforro, estaríamos en superávit.
Moitas gracias, Abelino. Turno para Paco Vilariño. Abelino, agardo de verdad que teñas unha mellor intervención no tema dos impostos e das tasas, porque senón quedache un pleno fastidiado. Mira, mentir nun pleno é fastidiado. Por que? Porque a outra parte ten a capacidade de rebatir as mentiras. Nós estamos falando sobre informes, obviamente, da máxima responsable como a interventora, textualmente, cousa que de todo o que dixen non rebatiches ningunha soa cousa, punto un. E segundo, vostede volve a mentir cando di o da débeda. Vostede se referiu á débeda a día de hoxe. E insisto, preguntemos a interventora se a débeda, como dixo vostede, a día de hoxe de 3 millóns. Eu reto a eso. Ou lle vai ser ben a vostede ou a min. A un dos dous nos vai ser ben, ou, non sei, como a interventora igual non sai os dous mal. Pero quero dicir que, en todo caso, eu reto a iso, vale? Pero deixen de enganar, vale? Deixen de enganar. E, por tanto, insisto, como isto non pode ser un toma de daca, a ver quen di o que mellor se lle ocurre, pois que falen desde logo as persoas que saben moito máis que nós deste tema. Mire, a liquidación non reflite un goberno que fixo un investimento histórico. O que reflite é un goberno co que fixe un despilfarro histórico. Un goberno que, desde logo, en palabras da propia interventora, está levando as arcas municipais, de seguir así, a unha situación moi delicada, onde, desde logo, batides todos os récords, no mal sentido da palabra en termos de estabilidade. Onde vostede di que non faga trampas a señora Tere. Mire, se vostedes tiveran que gobernar como gobernamos nós, coa regla de gastos, en termos políticos estaban mortos. Vale? E yo di a propia interventora que co que están facendo, e se tiveran a regla de gasto, vale, se tiveran a regla de gasto, que, polo que se di, van a poñer en breve, e o di textualmente, se se sigue mantendo o incumprimento da regla de gasto, a entidade terá que someterse a elaboración dun PEF, vostedes estarían abocados a él. Porque vostedes non gastan en función a un investimento histórico, vostedes gastan en función a unha campaña electoral histórica, que son termos radicalmente distintos. Fan un uso perverso do que é as arcas municipais, desde logo, para utilizalas en función do seu partido. E iso é a realidade. Moitas gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Ben, vou ser moi breve. Abelino, nunha intervención de, non sei, 3, 4, 5 minutos, nomeou unhas 5 veces a Pedro Sánchez. A ver se nos podemos centrar un pouco e falar do que pasa en Lalín. Pode seguir dicindo o que queira, que non vai convertelo en realidade. O informe da interventora é o que é, está aí, está no expediente, teño o valor de lelo todo, se é que lle interesa, e non as partes que a vostede lle convén. Eu creo que todos os membros da oposición leemos párrafos literais deste informe e non inventamos nada, simplemente repetimos o que din os funcionarios desta casa. Que non é máis que a saúde financiera do Concello corre risco, non é máis que a que baixa a liquidez, non é máis que a que baixa a solvencia, é que de seguir xestionando como vostedes din o diñeiro dos veciños e veciñas, pois isto vai ter consecuencias, non? Abelino, por outra banda, a ver se entende que a maioría absoluta que lle deron os veciños e veciñas non lle dá legitimidade para facer e desfacer o que vostedes queiran. O que lle piden é a súa obriga e de todos os seus compañeiros e compañeiras é xestionar o diñeiro do mellor xeito posible sen saltarse os procedementos. Nós non lle pedimos que non gaste o diñeiro, nós non lle pedimos que non faga cousas, só lle pedimos que faga como teñen que facelo. E repito a seguinte afirmación que está recollida dentro do informe da interventora, que é que o ciclo económico e o seu ritmo de actividade repercute na sostibilidade financiera da entidade, xa que vese amplamente reducido o índice de liquidez e de solvencia. Repito, non o decimos nós, non o di o BNG, non o di Compromiso, di a interventora deste Concello. Se o ten a ben, leo o informe completo se lle interesa. Moitas gracias, Alba. Turno para Teresa Varela. A ver, Abelino, non digo xo moitas veces, o que non podemos facer é unha política do ventilador no sentido de mesturar
argumentos para equivocar os veciños. Eu creo que o respeto aos veciños está por dicir as cousas tal cal son, e de forma clara. Eu non che viñen aquí dicindo de que non había reglas de gasto, xa o sabemos, que no desconociades erades vos nos primeiros anos de mandato, que deixastes os maiores remanentes da historia deste Concello. Fixestes esta política de cara ás eleccións, entonces aí sí que vos aproveitastes de que non estaban en vigor o corsé económico. Pero a señora interventora ven vos advertindo que se isto se activa, que sí que tedes un problema, porque estades incumprindo e se vai a facer un PEF. Que un PEF, para a xente que nos está escoitando, é un plan económico-financiero que conleva a pérdida de servicios impropios neste Concello. E iso dívolo a señora interventora, non volo dixen eu. Tamén nos informes da señora interventora, que os lemos todos, vennos dicindo que se van a activar. Por qué? Porque xa estamos outra vez nunha política de gastar sin xustificación e sin contención e sin racionalidade que o están aplicando vostedes. Por iso hai que impoñer estas reglas desde Madrid, porque se todos fóramos máis medidos, ao mellor no gasto, estas reglas non eran necesarias. Pero estamos gastando e estades pagando gastos correntes con cartos dos créditos. É dicir, se isto levamos á economía doméstica, eu para poder soster o meu nivel de gasto teño que coller un crédito é porque estou gastando por riba das miñas posibilidades. Se eu para facerlle fronte aos meus gastos correntes teño que endebedarme é porque estou vivindo por riba das miñas posibilidades. Creo que é o mellor exemplo para refletir a realidade deste Concello. Nada máis. Grazas. Gracias, Teresa. Ten a palabra Belino para rematar o Ben, dúas apreciacións. Primeiro, señor Vilariño, estamos a falar da conta xeral. E na conta xeral a interventora pon o que pon sobre a deuda. E vostede non me dixo se poñía eso sí ou non. Se leu o informe, ven que pon exactamente as palabras que eu aquí citei. E se non, reto a que poña vostede nas súas redes sociais, que lle gustan moito, se na conta xeral a interventora pon que este Concello ten unha deuda de 12 millóns. Co cal, eu reto a eso. Tamén vostede, que o teño por unha persoa acertada nos números, creo que hoxe non estuvo moito, porque se lle di a calquera empresario deste pobo que ter unha póliza de crédito é deuda, creo que vostede aí non está moi acertado. Tamén dicirlle, señora Forno, que mire, unha maioría absoluta eu teño clarísimo que non é un rodillo como vostedes pretenden. Non hai maior confianza e honor que o teu pobo te vote e confíe en ti para gobernar. Pero eu teño claro, e todo o goberno temos moi claro, que son votos prestados para xestionar os recursos municipais. E igual que hoxe temos o apoio, mañá non o podemos ter. Así que non se preocupe, porque iso témolo moi claro. E despois, señora Teresa, este goberno vai se adaptar perfectamente se volven as reglas fiscais. Este goberno gobernou con pandemia. Goberna cunha inflación galopante que nos está acribillando os servicios ordinarios do Concello. E non se preocupe, que se este goberno lle aplican outra vez unhas reglas de gasto, saberá gobernar, saberá adaptarse e saberá facelo como demostrou que o fixo, como mínimo, na pandemia, como os concellos mellores de todo Galicia. Así que este vostede tranquila que este goberno saberá adaptarse sin ningún problema. Gracias. Gracias, Abelino. A ver. Sí. Eu non sei que aquí hai algún empresario. A mí me gustaría saber se, de verdad, pola miña ignorancia supina, se un empresario non entende que unha póliza é débeda. Eu, de verdade, como vostede... Sí, como que non? A mí me gustaría que algún empresario... Home, tío, se non dis nada, vamos. Entón, me gustaría que algún dos empresarios que están aquí que conteste o que ti dis. Abelino, Paco, vamos a seguir, aparte de ca regla de gasto, vamos a seguir ca reglas de funcionamento do Pleno. Tócame falar a mí. A ver, eu teño a última sempre 3 minutos, pero, bueno, no total pouco vou dicir, porque está todo dito. 3 minutos, dixen, claro, é o que está é o que temos... A ver. Vale, ti dis como a quen que poño máis. Ben, mire, digan o que digan, por favor. Este presuposto que acaba de pasar o ano pasado foi a versión máis grande da historia de la LIN e, polo tanto, eso significou que tivemos que tirar de moitos sitios. Os orzamentos, sin duda, foron os máis grandes da historia e, eso, lóxicamente, tan grandes da historia, o normal, Teresa, é que tuveran uns remanentes enormes que non nos tuveron. Eso quere dicir que o executamos. Mire, nós planificamos
somos un goberno que planifica. Somos un goberno que buscase a vida nas distintas administracións e executa. Eu creo que son as tres funcións que ten que fazer un goberno. Planificar, buscarse a vida e executalo. E nós fixémolo, e executámolo ben, por eso gastamos os cartos que había. E eso é perfectamente normal. O contrario sería mala xestión. Claro que a sensación que vostedes queren transmitir, co que acabo de oír aquí, é que este goberno derrocha cartos en paxaradas, porque o señor Vilariño dice despilfarro histórico. Despilfarro é cando unha persona gasta en cousas non necesarias. Bueno, se vostedes consideran non necesario meter máis de 7 millóns de euros en alcantarillados en 30 aldeas, esas 30 aldeas non tiñan alcantarillado, cando acaben van a ter. Se ustedes consideran despilfarro facer máis de 3 millóns en pistas con aglomerado en quente e facer máis de 120 pistas con aglomerado, tamén o mellor se despilfarro, para min non. Se considera un despilfarro facer a Rúa Real, se considera un despilfarro arreglar 12 centros sociais, se considera un despilfarro a parte que nos toca da licuota, a parte de conseguilo do cementerio da Romea, se considera un despilfarro gastar 480.000 euros na urbanización da parcela do CIS, se consideran o de Don Ramiro un despilfarro, se consideran a facer calquera obra importante, as rúas que se fixeron, a rúa Xosé Cuiña, a rúa, unha parte, vamos, a rúa Montefaro, etc., hasta 4 ou 5 rúas que fixemos. Dicir, aí é onde gastamos os cartos. Gastamos os cartos, sí que os gastamos, claro que os gastamos, pero gastámolos para mellorar a calidade de vida dos veciños de Lalín, porque fixemos cousas con eles, porque o problema é se gastáramos cartos en paxaradas. E nós non gastamos cartos en paxaradas, gastamos os cartos en cousas que facían falta para os veciños e as veciñas de Lalín. E iso está aí, pódese demostrar cada céntimo onde está metido. Nunca se meteu tanto na historia, nin na de vostedes, nin na miña, de alcantarillados. Nunca se meteu tanto en aglomerado en quente. E logo o que se ve, porque tamén ao mesmo tempo isto ten que ir acompañado de xestión. Ou cree que nos tocou nunha tómbola o tanque de Tormentas? Ou cree que nos tocou nunha tómbola o edificio de medio rural que se empezará antes de fin de ano, que son 3 millóns e pico de euros? Ou cree que nos tocou nunha tómbola que veña para aquí a base central de helicópteros de Galicia? Iso houve que xestionalo e ás veces poñer algúns cartos para proxectos, etc., etc. E quitamos cartos, sí, recoñezo, quitamos cartos debaixo das pedras. E despois gastámolos, porque ás veces planificas, algún ano planificamos e non demos gastado, pero este ano planificamos e gastámolo. Creo que é unha xestión responsable e o que importa é que se mellore a calidade de vida dos veciños. E, señor Vilariño, é certo que o que di Abelino, a interventora a 31 de decembro pon por escrito, que é o que vale, que é a interventora por escrito, que a deuda viva do Concello de Lalín é de 3.150.802,17 euros. Ese é o que debamos agora. Hombre, mire, a nós van nos deber 7 millóns de euros ao Estado. O sea, claro que debemos, pero debemos, se nos deben a nós. Home, sí que debemos, pero que a nós tamén nos deben. E non nos debe un cheiñas calquera. Débenos a administración do Estado, o goberno do Estado. Así que, se nos pagaran, a deuda non será mínima. O problema é que ainda non pagaron. Tamén estou tranquilo que pagarán. Non teña dúda ninguna que pagarán. Con retraso, pero pagarán. Moitas gracias. Votamos a conta xeral. A ver, Paco, o que non pode ser é que queira cerrar o debate. É que eu fixen unha petición de que a interventora, ante unhas palabras do concelleiro, ni máis ni menos, que poda falar e que diga cal é a situación de débeda desta casa. Paco, a interventora non vai falar despois de min. A interventora fala por escrito, como fala o secretario. E mire, por escrito di isto. Perdóneme, a interventora fala por escrito. A interventora fala por escrito e fala perfectamente por escrito. E isto é público, polo tanto, calquera pode velo. Polo tanto, que nos digan que nós gastamos demais, nós gastamos o que consideramos necesario para facer as cousas. Mire, señor Vilariño, o que... Señor Vilariño, a ver, señor Vilariño, perdóneme, pero por que usted quere quitar o debate? Estamos falando da conta xeral do ano... Porque foi unha mentira do seu voceiro. A ver. Pero vamos a ver, vamos a ver. Estamos falando, a ver, pero vamos a ver, Paco, parece mentira. Estamos falando da canta xeral, se queres falamos do non sei que, do sexo dos ángeles, pero vamos a ver, mire, vostede, pero se estamos debatindo a conta xeral, mire, o día a 31 de decembro do ano pasado, a deuda viva do Concello de Lalín eran 3.150.806.
2. Punto. Pero que xa día doxe non ten que ver co debate que estamos tendo agora. Bueno, por favor, por favor. Non será máis lógico que un goberno non teña ningún problema en dicir cal é a situación financiera dos cartos de todos os vecinos. Pero que ten que ver co debate da conta xeral do ano pasado? O voceiro dixo Bueno. que a día de hoxe esta casa Bueno, debía 3 millones. votamos. Eu digo que é falso e que o diga a persoa que se lle dá a palabra a persoa que sabe como é a situación. Votamos. É falar por escrito. Claro, pero... o sea, aquí no pleno vostedes piden que fale o secretario interventor e deciden ustedes, ou decido eu? Pois, vamos a ver, pois eu estou decidindo no uso das miñas facultades, nada máis, ni máis ni menos. A ver. Votos emitidos 20, a favor 11, en contra 2 do Bloque Nacionalista Galego e abstencións do PSOE máis de Compromiso 7. Queda aprobado por maioría. Imos co seguinte punto. Punto 4, expediente de ordenanzas fiscais e precios públicos para ano 2024. Ten a palabra o noso portavoz, Avelino Souto, 8 minutos. Ben, vendo todo o que se anticiparon a dicir na prensa e que seguirán dicindo, eu creo que é importante contextualizar porque un goberno responsable e serio toma estas medidas. Primeiro temos que pensar que vimos de pasar unha pandemia na que este goberno se puxo totalmente do lado da cidadanía, como ningún outro axuda, como ningún outro concello. Mascarillas, axudas directas, microcréditos, que supuxeron para este concello un investimento de máis de 1 millón de euros que se tiveron que detraer de outras cousas. Ademais, fixemos unha rebaixa que xa se dixo que sería temporal para axudar a veciñanza a reactivar a economía. Impostos tan importantes como o ICIO, as terrazas, foron suprimidos, aforrándolle á veciñanza de Lalín máis de 1 millón de euros. Estes dous datos supoñen que en estes 2 anos quedaron na veciñanza de Lalín máis de 3 millóns de euros. Unha situación de estímulos económicos post-pandemia, estímulos ao asentamento de empresa, a realización de obras para dinamizar a economía, e que foron medidas adoptadas e das máis importantes para os concellos da nosa categoría. A situación post-pandemia superouse, fíxose un importante esforzo por parte da veciñanza e do goberno, pero agora por responsabilidade e para poder seguir mantendo un alto nivel de servicios e actividades toca reestructurar algúns tributos. Sin dúbida, eu non o vou negar, son medidas que a ninguén lle gusta tomar e non podemos banalizar nin ocultar. Pero ben é certo que serán mínimas se atendemos á perspectiva de rebaixa dos últimos anos. É dicir, tendo en conta o que se conxelaron os impostos e o que subiu a vida, as rebaixas feitas nos anos anteriores vai supoñer que esta reestruturación terá un coste asumible para os veciños. No Concello debemos garantir recursos para seguir mantendo uns servicios públicos de calidade e seguir mantendo un alto nivel de servicios e actividades con impostos baixos. Considero tamén que é importante contextualizar tamén a situación que vivimos actualmente. Unha situación na que nos 2 últimos anos servicios millonarios, municipais e moi importantes se viron incrementados o seu orzamento. Por exemplo, un dos servicios máis importantes seguramente desta casa, pola cuantía, polos servicios que atende, como o SAF, sufriu un incremento nestes 2 últimos anos dun 15,7%. O servicio de recollida e limpeza, desde maio de 19 hasta setembro de 23, incrementouse en máis de 100.000 euros anuais, dando un enorme déficit. O mantemento da rede viaria, os bituminosos, incrementáronse nun 55%. Este goberno desbroza máis do doble que se estaba a desbrozar,
co aumento que tuveron as reparacións e os combustibles que todo o mundo coñece. O Concello non é alleo ao incremento de prezos. E tamén temos que ter en conta a subida da vida. O incremento do IPC, que se sitúa no período destes 2 anos nun incremento dun 17,2%. Con esta situación temos que ser responsables. E este Concello non pode lidiar cunha economía de déficit. Ata o momento, o Concello de Lalín está saneado, pero non queda outra solución que actualizar algúns tributos. Como ben se dixo, que era de forma temporal, recuperaremos o ICI, o IBTN e o imposto de terrazas, modificaremos sensiblemente o coeficiente do IBI urbano, actualizaremos a baixa diferentes tasas da área de urbanismo e aplicaremos impostos e tributos que non repercutirán á veciñanza, na enerxía, informes policiais para as aseguradoras e tasas polos servicios de emerxencia como xa existen nalgúns concellos. E ademais incrementarase a tasa para os bancos. Compre recordar que, malia esta reordenación de impostos, non se tocará, por exemplo, o imposto de vehículos. E seguiremos situando como o concello de máis de 20.000 habitantes de Galicia con el máis baixo, e incluso con concellos de menos de 5.000 habitantes, nos que os seus veciños pagan máis por este recibo que no concello de Lalín. Non se modificará tampouco o imposto do IAE, e seguiremos sendo tamén dos concellos de máis de 20.000 habitantes con el máis baixo. Non se toca o IBI rústico para seguir beneficiando a veciñanza. Despois de 15 anos en que un goberno do Partido Popular non fixo máis que baixar os impostos en varias ocasións e suprimilos cando os demais concellos os mantiñan, como ocorreu co ICIO, axustas agora a tributación actualizando algúns precios do IBI, creas impostos ás enerxéticas e recuperanse os que se deixaran sen efecto para deixar os demais impostos nos mesmos réximes tributarios. Esta senda de reaxustes á alza iniciaron na nosa provincia concellos como Vigo, Ponte Caldelas, Sanxenxo ou Redondela, e que seguirán e que están a seguir, como vemos, a gran maioría dos concellos. Na maioría deles, o ascenso afectará o IBI, pero tamén na maioría dos impostos, mentres que en Lalín decidimos que os reaxustes directos aos veciños se reaxusten ao IBI, que con todo seguiremos moi por baixo dos concellos da nosa provincia e especialmente da nosa categoría. Eu agora dígolles, honestamente e de corazón, que comprendo o show e o espectáculo verbal que vostedes van tratar de escenificar neste pleno. Entendos, porque se eu fose a oposición, seguramente, e sendo honesto, faría o papel que vostedes van a facer hoxe aquí. Pero gobernar é tomar decisións, moitas veces complexas ou impopulares, ou que non nos gusta ter que tomar, pero, sin dúbida, que non queda outra por responsabilidade. O Concello non é alleo á suba de precios. Temos que seguir mantendo un alto nivel de servicios e de calidade, por certo, como teñen poucos concellos da nosa categoría. Con esta actualización, Lalín seguirá a liderar a táboa de impostos máis baixos en moitas tasas e ordenanzas, e nas reaxustadas non chegará nin á media, moi lexos dos concellos da nosa categoría. E isto é unha realidade. Aplicamos esta reestruturación de impostos, que é mínima, mentres nós seguiremos facendo os malabarismos que faga falta para mellorar os servicios, as infraestructuras e para seguir facendo fondos de outras administracións, sempre co obxectivo de intentar deixar un concello mellor que o que collemos. Gracias, Abelino. Turno para Paco Vilariño. Ben, bueno, desde logo, escoitar das palabras do Partido Popular que subirlle o 25% do recibo do IBI a todos os veciños e veciñas, que iso é unha subida mínima, palabras textuais, ou que é, en palabras textuais tamén, que para o PP é un coste asumible para os veciños subir un 25% o IBI, ou volver a poñer o ICIO, ou volver a recuperar as plusvalías. Mire vostedes, eu creo que están cegados polos salarios de ministros que teñen vostedes e pensan que o resto da cidadanía vive nesa auténtica situación de privilexiados. Nós creemos que, desde logo, non.
Mire, eu sei que estes días andiveron preguntando moito por concellos do BNG, a ver se subiran ou non, xa sei que lle sei mal as preguntas e, polo tanto, se tivo que conformarse con outros concellos. E, mire, eu digo o seguinte, en termos políticos, nos definimos esta suba como unha auténtica estafa, como un auténtico atraco. Desde logo, vostedes fan o que no goberno contrario. E vostedes, ademais, mire, se faláramos da Gran Praza, eu non lle vou negar que foron de cara nestas eleccións e están legitimados para facer, ainda que nós seguimos pensando que é un grave erro. Pero no tema desta suba de impostos e de tasas, vostedes nos cansámonos en reiteradas ocasións ao longo do anterior mandato, durante toda a precampaña e ao longo da campaña e posteriormente de dicir que vostedes, se gobernaban, iban subir dun xeito moi importante os impostos. E vostedes negaron sistemáticamente esta situación. Vostedes mentíronlle á cidadanía de Lalín, enganaron á cidadanía de Lalín e por eso non están legitimados para, desde logo, ter este debate. E non están legitimados porque, desde logo, no seu programa, en ningún momento vostedes dixeron que iban subir os impostos e as tasas e, ademais, non só subir, sino recuperar os dous impostos máis potentes como son as plusvalías e o ICIO. Eso sí, para os ricos non, que están exentos, no caso de ICIO, vamos lle gravar, desde logo, o ICIO a xente da pé. Como vostedes dixeron, textualmente tamén, que é o malo que ten as hemerotecas, van, desde logo, pois, bueno, as granxas, que era unha gran axuda, pois unha granxa se vai a forrar, cando suprimiron, por exemplo, entre 20 e 30.000 euros. Será que para o ano que ven en adiante, pois ese aforro non o necesitan, ou xa, seguramente, esas granxas xa se aproveitaron dese aforro das que vostedes lle interesaba. Mire, xogar con argumentos en función de onde teña un os seus intereses é indecente. E por iso falamos dun engano masivo, porque, desde logo, en ningún momento esgrimiron isto. Mire, estamos no peor momento cun agravamento da crise motivado, obviamente, por unha carestía de precios brutal, por un aumento nas hipotecas brutal que está afogando as economías da nosa cidadanía e con, obviamente, unha consecuencia dun empobrecemento da maioría social. Vostedes son un goberno tan insensible, que ante esa situación, onde para moitos veciños o día 15 xa é final de mes, vostedes, en vez de axudalos, o que lle propoñen e o que os van condear é unha suba espectacular de impostos e de tasas. Eso é o goberno insensible e o que vostedes lle ofertan aos nosos veciños. E para que? Non para facer investimentos, non, para, desde logo, manter o seu estatus de salarios, para manter, desde logo, os seus caprichos de obras megalómanas e non atendendo as prioridades que a nosa cidadanía ten. Eso é o que vostedes representan. Cando nós gobernamos, demostramos que había dous modelos. O modelo de vostedes de gobernar para unha élite e o goberno, e un goberno, desde logo, que demostrou que recaudando menos, polo tanto, meténdolle menos presión fiscal á xente e que a xente, desde logo, tivera esos cartos no seu peto e non nos de vostedes, e nunca mellor dito, se podía facer. E se evidencian dous modelos. E vostedes, claro, isto é unha estrategia. É unha estrategia clara de libro. Vamos facer a suba de impostos o primeiro ano de mandato, cando cheguen as seguintes municipais, a xente xa o ten asumido e non nos trae desgaste. Isto é de libro. Isto é de libro. Madín Crespo, porque xa en retiradas ocasións xa o fixo. Non hai que ser, nin buscar, desde logo, filtracións onde non existen e mentindo sobre elas. Mire, para nós, tamén lle digo, unha cuestión fundamental. Recuperan as plusvalías, un imposto tremendamente injusto no que vostedes quitaron cando nós gobernábamos, que queríamos facelo desde logo unha reducción paulatina para non ter desequilibrio, porque decían, desde logo, os servicios técnicos desta casa e vostedes decían, pero como vamos ter plusvalías, é injusto, non sei que, e hoxe veñen aquí e recuperan. Demóstrase que o único que buscaban era afogar o goberno cando nós estivemos e non tiñan ningún interés e sin ningún problema hoxe recuperan. Chegan ao ridículo de, por exemplo, traer unha proposta aquí que votaron en contra cando nós a defendimos. Este que lle fala defendeu aquí, por exemplo, a tasa
como é a dos bancos, de duplicar o que se lle cobraba. E era o máximo que nos xustificaron os técnicos, que se podía daquelas. Agora, pois entendo que hai outras formas de calculalo, porque aínda hai máis capacidade de subirlla. E vostedes ríronse desa proposta, e vostedes votaron en contra. E hoxe veñen aquí con eso en plan campeóns tamén. Mire, o tema dicío, desde logo, é un imposto que vostedes se cansaron de presumir del, que era moi necesario para, desde logo, que houbera investimento e dinamizar. Pois no peor momento vostedes o que la LIN é un sitio onde, e é textual, as grandes empresas lles vai sair gratis construir, porque van estar exentas polo en business, e onde unha familia ou un pequeno, un autónomo, un pequeno empresario vai ter que pagar. Ese é o modelo do Partido Popular. E iso é a realidade a que vostedes condenan a cidadanía. Dixo textualmente, eu creo que se vostede, de verdad, vamos, a esta xente que lle gusta facer vídeos, este pleno xa o petou con vostede. Dixo tamén textualmente, bueno, claro, despois de decir que unha póliza non é unha débeda, eso é de economía de primeiro, vamos, pero moi ben dito. Ora, tamén dixo textualmente, actualizando, o que fixemos no IBE é actualizando algúns prezos do IBI. Pero vostede sabe o que é o IBI. E vostede sabe como funciona o IBI e sabe que vai por unha ponencia que non actualizan ningún precio. O que fan é subir o tipo impositivo. De verdade que vostede tenga o máis mínimo coñecemento deste imposto. Non é unha broma o que están facendo. Vostedes tocaron os tres impostos máis importantes. ICI, plusvalías e IBI. E ainda ten a desfachatez de falar que algúns os conxelan. O que era miseria, non os tocan, porque a nivel de recaudación non supoñía absolutamente nada, e os que son importantes son onde lle meten un auténtico sablazo. Insisto, nun caso como o IBI, un 25%, e noutros casos, eu non sei como se calcula o porcentaxe de algo que non existe, algo que volven a poñer. Vale? Por tanto, dunha forma exponencial, sin límites. E iso, insisto, neste momento é indefendible. Gracias, señor Vilariño. Para ti. Turno ahora para Alba Forno. Ten a palabra. 8 minutos. Ben, pois hoxe farase efectivo seguramente co PP utilizando a súa maioría absoluta neste pleno para desfacer e facer o que se lle antolla, o que moitos tiñamos claro que ia pasar, pero do que vostedes non dixeron nada até que pasaron as eleccións. Lendo fai uns días a prensa, pois dicía Miguel Corgos, o conselleiro de Facenda do seu mesmo partido, non hai que subir impuestos, lo que tenemos es que conseguir que todos paguen. Tamén no mesmo periódico lía unha noticia dos seus homólogos do Concello Veciño de Rodeiro, onde dicían que a recuperación do ICIO ia afectar ao asentamento e a ampliación das empresas locais. Pois aquí parece que non. Vimos a Avelino nun pleno fai un ano fachendeando de que xestionaban tan ben que estábamos nun dos concellos cos impostos máis baixos da comunidade. Fume, porque xusto despois das eleccións que fixeron, pois o primeiro subirse os salarios, eso sí, e despois agora o que veñen é a defender unha subida de impostos sin precedentes cando neste mesmo pleno se van a aprobar 2 puntos para suplementar crédito para xuros ou temos informes nos que se indica que se ve comprometida a saúde financeira do Concello. Vostedes primeiro venden proxectos que están no maxín do alcalde, logo piden créditos aos bancos, pagamos intereses, despois suben os impostos e resulta que a quen lle botan a culpa de todo isto é a Pedro Sánchez. Se se preguntan a quen vai perxudicar esta subida de impostos, pois aos de sempre, as familias que peor están pasando, os autónomos e autónomas e as pequenas empresas da nosa vila, porque as grandes xa teñen algúns impostos bonificados co Doing Business. Xusto neste intre, xusto nun intre tan complexo onde todos e todas arrastramos as consecuencias das subidas do tipo de interés, das consecuencias da pandemia, pelexamos coa inflación, cos precios dos combustibles, etcétera, etcétera, etcétera. Claro que a vostedes isto non lle afecta. Estamos diante dun sablazo, non se lle pode chamar de outro xeito, un sablazo que supón a puntilla para moitos lalinenses que chegan de mala maneira ou que non chegan a fin de mes e os artífices dese sablazo neste caso son Xosé Crespo e o seu goberno do Partido Popular. E cal é o motivo? Preguntámonos nós se isto vai redundar en mellores e máis servicios para os nosos veciños e veciñas. Pois está claro que non.
O diñeiro que recauden irá para pagar os seus soldos descomunais do goberno e dos seus asesores, irá para pagar as grandes obras que Crespo ten na cabeza e que ninguén pideu, e seguirán con eses centos de contratos a dedos aos seus afíns, e tamén servirá para cadrar as contas da súa nefasta xestión. Os lalinenses non teñen culpa do endeudamento do Concello, non teñen culpa de que Crespo queira gastar millóns de euros nunha praza, non teñen culpa de que o PP utilice o Concello como unha axencia de colocación de afíns na que repartir soldos estratosféricos. E como dixo Avelino, cal é ese Concello deses 23 que non lle cobra o ICIO aos veciños? Como non podía ser de outro xeito, Lalín. Isto dixo fai un ano, pero hoxe non pode dicir o mesmo. Estas son as políticas para reactivar a economía dun pobo, dicía daquelas. Teñen os datos e os datos son estes. Os datos son os que son e son indiscutibles. Pois imos cos datos doxe. O IBI pasa do 0,4 ao 0,5. Isto quer dicir que a contribución urbana lle sobe un 25% aos veciños e veciñas. Non é unha subida dun 20% como dicía vostede, ou ben minte as abendas, ou descoñece o dato, ou é que non lle afecta o máis mínimo, que tamén pode ser. Despois do catastrazo de 2004, o certo é que os prezos, as valoracións son necesariamente máis altas. Que un veciño que pagaba 250 euros vai a pasar a pagar 311. En contribucións do IBI van recuperar máis de 450.000 euros, máis ou menos o que supoñen os seus salarios. En canto á recuperación do ICIO, parecenos directamente unha tomadura de pelo. Trouxemos a este pleno varias mocións para eliminar o imposto ou para facerlle bonificacións a determinados sectores, pero claro, presentabas o Partido Socialista e tiñan que votar en contra como é costume. Despois, eliminaron vostedes vendendo o tema, pero por pouco tempo, porque ao pasar as eleccións volven a impoñelo. Case semella que o puxeron a dedo para que algunha grande empresa non o pagara. Hai que ter en conta, ademais, a suba de materiais dos últimos anos, o que vai encarecer significativamente o que haberá que pagar por este tributo. Dicían que eran liberais daquelas, que querían os impostos no peto dos veciños e non na man das administracións. Pois sí que cambiou o conto, sí. Supoño que xa non seguen sendo liberais. Mais vergoñenta é a recuperación do imposto de plusvalías, outro imposto que se eliminou no seu momento e que o PP volve a aplicar. Na Xunta defenden eliminar o imposto de patrimonio ás persoas acaudaladas, aos ricos, e aquí metenlle o sablazo á veciñanza por herdar un ben. As plusvalías chegaron a Lalín da man do PP, desapareceron cando non gobernaba o PP e volven a impoñerse cando volve o PP. Tamén podemos falar da taxa de primeira ocupación, que agora se calcula en base ao PEM, o Presuposto de Execución Material, polo que, como dixen antes, dado que os precios dos materiais subiron, se multiplicaron, pois a taxa chega incluso a triplicarse. Podería entrar tamén no cobro dos museos, porque non axuda a facer a cultura accesible para todos e todas, e tamén nos parece moi cuestionable a taxa por servizos de emerxencias ou prestar auxilio, da que vostede decía que llo van repercutir ás aseguradoras, pero saben perfectamente que non é obligatorio ter determinados seguros que moitos dos nosos veciños e veciñas non os teñen, e nese caso van a ter que repercutirlos a eles. E no caso de que llo repercutan ás aseguradoras, asegúrolle que as empresas non perden, que as empresas aseguradoras tamén llo van repercutir aos seus asegurados. Tamén podemos falar da expedición de atestados da Policía Local, no que, pois outro tanto do mesmo. Fan todo isto, evidentemente, a comezos de mandato para que a xente se esqueza de cara ás outras eleccións municipais dentro de 3 anos. Dende logo, non poden contar con nós con isto. Avelino, na súa intervención, recoñece a subida do IPC por primeira vez. Menos mal que as pensións se actualizaron, por certo, co seu voto en contra. Dicía tamén, temos que ser responsables, pero responsables para qué? Responsables para cobrarlle aos veciños unha subida de impostos sin precedentes? Ou responsables para vostedes cobrar do que pagan os veciños sin impostos uns salarios indecentes? Non nos compare con outros concellos, non intente sair pola tanxente, porque cada concello ten a súa causística e cada concello ten uns servicios que algún dos que dixo non se equiparan en nada, están a anos luz dos servicios que temos aquí en Lalín. E como dixo Avelino, está moi ben que vostedes prediquen, pero aquí teñen os datos e os datos son estes, os datos son os que son e son indiscutibles. Vostedes sigan coas súas brincadeiras queréndonos poñer contra a espada e a parede que nós xa damos os datos. E remato. Moitas gracias, Alba. Ti, Teresa. Ti, Rafa, te dá a palabra.
Moitas gracias. Rafa, ten a palabra. A verdad que tiña pensado un tipo de intervención, pero vou a cambiar despois de descoitar as acertadas intervencións do voceiro do BNG e da voceira do Partido Socialista. Abelino, señor voceiro do Goberno, excusatio non petita, accusatio manifesta. Puxo vostede tantos parches na súa intervención do que iban a decir os partidos da oposición que o que estaba facendo, polo menos o seu subconsciente, era decir que eran plenamente conscientes de o que estaban facendo hoxe, digamos que non é precisamente positivo para o seu goberno, non sei para os veciños e veciñas. É curioso que os gobernos conservadores suban os impostos en Lalín e os gobernos progresistas baixen os impostos en Lalín. E eu lembro perfectamente como, por exemplo, José Manuel Romai Becaría e o meu admirado e querido Pedro Puig sempre falaban de Popper, por exemplo, que era como gran referencia económica do Partido Popular. Unha persoa que, digamos, nos seus principios, un deles era incluso eliminar o imposto sobre a renta. Aquí parece que o goberno de Lalín decidiu facer unha política keynesiana, que é todo o contrario. É un mundo absolutamente ao revés. E miren, quen lles fala representando ao seu grupo, nos 50 e pico mítins que fixamos nas parroquias, tamén no mítin central, e incluso como se pode recoller no propio debate que tivemos no Salón Teatro, advertiu numerosas ocasións que de seguir gobernando o Partido Popular non ia quedar máis remedio que subir as tasas dos impostos municipais. E voulles dicir unha cousa, no meu grupo houve debate a ver que votábamos. Sei que algún voceiro da oposición dixo que esperaba na radio, que esperaba que todos votasen o mesmo en esta circunstancia, que todos votasen en contra. Eu quero dicir a ese voceiro e ademais amigo, señor Vilariño, que sí, que efectivamente este grupo vai votar tamén en contra, por respeto aos votantes de Compromiso. Pero tamén quero dicir aquí públicamente, e isto é unha opinión persoal que non teñen que compartir os meus compañeiros de militancia, que se fose eu, votaría a favor. Pero votaría a favor porque os veciños e veciñas de Lalín foron máis que advertidos desta situación e votaron o que legitimamente votaron. E, polo tanto, terán que aterse as consecuencias do votado e, polo tanto, digo que eu votaría a favor, ou polo menos absteríame, desta subida do 25% de impostos. O meu grupo, por respeto aos nosos votantes, deciden no seu conxunto, e eu, respeto á democracia interna, votar en contra e así o faremos. A min hai impostos como a contribución que me parecen absolutamente injustos, porque eu estou a favor da progresividade dos impostos. Estou a favor que os máis ricos paguen máis e os que menos teñen, lóxicamente, paguen menos. O IBI é un imposto absolutamente, a contribución é absolutamente transversal e, polo tanto, a mí pareceme bastante injusto, non? Tamén quero decir que no último mandato, no pasado mandato, unha das últimas mocións que trouxe o Compromiso aquí, un dos puntos que recolle era o compromiso de todos os grupos aquí presentes en aquel momento sobre que si se gobernaba non se iban a subir os impostos en Lalín. O Grupo Popular en aquel momento non quixo votar a favor. Despois hai cuestións que tamén resultan curiosas, que xa falaron os anteriores compañeiros, que é a cuestión relativa ao oicio. E eu, efectivamente, tamén acudín, como os compañeiros, ás hemerotecas, e, digo eu, decía o actual alcalde, decía, coa medida pretendemos axudar aos veciños a reactivar a vila, coa eliminación do oicio. Entón, eu aplico a lógica deductiva, isto xa se estudiaba en COU, aplico a lógica deductiva e digo, se eliminando o oicio o que se pretendía era axudar aos veciños a reactivar a vila, volvendo a poñer o oicio, señor Souto, exactamente que se pretende. Se quitando, se intentaba axudar aos veciños a reactivar a vila, se pon exactamente que se pretende. Claro, o PP de Rodeiro, por exemplo, acusa ao goberno do Partido Socialista de Rodeiro de espantar empresas subindo o oicio. Ata onde eu chego, incluso onte estivemos na reunión da Mancomunidade, o PP de Rodeiro e o PP de Lalín son a mesma organización política, ata onde eu chego. E claro, podemos volver a falar dos temas das advertencias da interventora
a este respecto sobre o gasto desmedido no Concello de Lalín. A mí gustaríame, xa sei que a interventora non pode intervir sen a aquiescencia do presidente do Pleno, a que se refiren os seus informes cando di que hai que eliminar os gastos innecesarios. Se hai que eliminar os gastos innecesarios é que se están facendo gastos innecesarios. Volvo a utilizar a lógica deductiva. Cales son esos gastos innecesarios que se están facendo por parte da actual administración local? O que se falaba no punto anterior tamén, se volve a regla de gasto, claro, que vai pasar en este Concello? O voceiro do Partido Popular di que non vai pasar absolutamente nada. O que pasa que a interventora no seu informe di que o raciocinio no gasto público é manter un control do mesmo e da prudencia financiera. E despois di, se se segue a manter este ritmo de gastos sen previsións, quere decir que está habendo gastos sen previsións e non suxeitos procedementos axeitados de contratación, está dicindo que hai gasto que estáse facendo sen os procedementos axeitados de contratación, non se pode garantir para futuros exercicios o mantemento da estabilidade orzamentaria. Oiga, pois habrá que tomar medidas a este respecto para que a Facenda Pública teña capacidade suficiente para facer as cousas necesarias para os veciños e as veciñas. Estamos en un contexto no que a suma do demo, perdón pola expresión, de subidas de hipotecas e subida de inflación é pobreza sobre todo para as clases medias e para aqueles que menos poden. Se por riba desto engadimos unha subida do 25% dos impostos, xa me contarán en este Concello cantas familias poden chegar a fin de mes. E despois, iba a decir hipocrisía, non quero utilizar ningún tipo de palabras gordas, que saben vostedes que estou moi zen durante este mandato, polo menos este inicio de mandato. É certo que decía a compañeira a voceira do Partido Socialista, Alba Forno, que o Conselleiro de Economía esta mesma semana dicía literalmente, no hace falta subir los impuestos, lo que tenemos que conseguir es que todos paguen. Ten que vir máis por Lalín o Conselleiro de Economía para falar destas cuestións. O propio Lores en Pontevedra, alcalde do BNG, falaba que este mandato, despois de 10 anos, iban a seguir sin subir os impostos. E o meu querido amigo Rafa Domínguez, voceiro do Partido Popular ali, o que lle pide directamente é que baixen o IBI. Exactamente o contrario do que se está facendo en Lalín. En Vigo, e perdón aos compañeiros e compañeras do Partido Socialista, que saben que lle respeto moito, Abel Caballero anuncia unha subida do 4% nos impostos. Mentres, a voceira do Partido Popular, que creo que tamén é vicepresidenta da Diputación de Pontevedra, di que non hai nada que xustifique esquilmar o bolsillo dos ciudadanos. Eu, ás veces, a verdade, non sei en que clase de país vivo. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para Avelino Souto, 5 minutos. Ben, primeiro, que xa era previsible, pero entre o señor Vilariño e a señora Forno nombraron máis de 10 veces os salarios. A verdade é que xa aburren. Botaron 4 anos e continúan. Depois dicille o señor Vilariño que no pasado mandato tiña que ir ás clases do señor Cuíña, que sempre me decía que non estaba moi acertado, agora vou ter que matricular nas clases do señor Vilariño, porque xa leva vostede 2 plenos recriminándome, entón vou ter que ir ás súas clases para que me dé clases. Pero desas clases, direille que vostede, xa que aprovear do señor Cuíña, agora terei que ir ás súas, pero direille nesas clases que vostede di, cando vamos mirando do bloque, mire, voulle decir que xa hai concellos do bloque, que non tiña previsto dicilo, mire, o Rosal subeu o IBI un 29%, hasta onde eu sei é unha alcaldesa do Bloque Nacionalista Galego. En Redondela, que hasta onde eu sei, vostedes gobernan co Partido Socialista, subironlle aos veciños a basura un 40%. Co cal, non me fale vostede de concellos do Bloque. Pero se vostede quere falar, que, por exemplo, falaba o señor Cuíña, hombre, non falemos de Lores, que ten o IBI nun 0,64 e nós vamos a poñer nun 0,5, ou xa o caso de Vigo, que o ten nun 0,9 e nós vamos a poñer nun 0,5. Pero dito isto, claro, a señora Forno dicía que non nos comparáramos. E logo os veciños de Lalín son distintos aos de Silleda, aos de Rodeiro ou distintos aos da Estrada. Hasta onde eu somos iguales e temos que compararnos en servicios e en impostos. E comparándonos, porque como vostede di, os datos son os datos, eu voulle dar datos. Mira, o IAE, Lalín, sitúase nos máis baixos, temos por Vigo, por arriba. A Vigo, Redondela, Ponteareas, O Porriño, Vila García, Marín, Pontevedra, podería seguir. En vehículos, un veciño de Cangas, por certo, que aí tamén están vostedes dous, de menos de 8 cabalos de potencia, paga 8 euros máis en Cangas que en Lalín.
Se vamos de 8 a 11,99 cabalos de potencia, paga 20 euros máis. E se vamos de 12 a 15,99, que son os 3 tramos máis baixos, paga 60 euros máis que en Lalín. Esa é a realidade. Se vamos ao ICIO, hombre, que vostedes nos critiquen o ICIO, nós dixemos que era de forma temporal. Sempre que se preguntou, díxose que sería de forma temporal e que era excepcional. E máis lle digo, búsqueme un solo concello de Galicia de máis de 20.000 habitantes que teña o ICIO suprimido. Non o vai a encontrar porque non hai ningún concello que non cobre o ICIO. Por certo, señora Forno, se vostede escoita ao señor Camiñas, que creo que é o responsable do Partido Socialista, igual non cadran moito no discursos. E logo, vamos a falar de IBI. Señora Forno, vostede dá datos. Eu voulle dar datos tamén. E datos reais. Cantos recibos residenciais hai no Concello de Lalín? Digo eu, 12.166. Sabe canto pagan de media eses recibos residenciais? 173 euros. Sabe a canto van a pasar a pagar eses recibos residenciais? 208 euros. 35 euros anuais, menos de 3 euros ao mes. Esos son os datos reais, que é así. E son as medias da tesorería que saca o tesorero. Pero mire, independentemente dos recibos, vámonos comparar cos concellos de máis de 20.000 habitantes. Vostedes poden dicir o que queiran, pero aquí está Lalín. Aquí ten os concellos de máis de 20.000 habitantes, os 23 concellos, mírense onde se sitúa Lalín. Nos 8 que menos tributa o IBI aos seus veciños. E esta é a realidade, por moito que vostedes queiran enganar a veciñanza. En Lalín, os impostos son dos máis baixos para uns veciños, para a categoría que temos. Claro, falan vostedes tamén de cando vostedes gobernaban. Señor Vilariño, a veciñanza de Lalín non lle quedou bo recordo de cando vostedes gobernaban. Por eso vostedes están na bancada da oposición e nós estamos na do goberno. E logo, señora Forno, claro, que vostede diga a subida dos materiais, a subida da vida, hombre, o Concello sí que non ten capacidades neso. E creo que é bastante injusto e bastante populista que nos queira atribuir ao goberno municipal a situación das familias. Porque a situación das familias, que eu sepa, quen ten medidas e capacidade para que non estén na situación que están, non lle corresponde ao Concello de Lalín. Creo eu, e creo que é bastante injusto que nos queira facer eso. E señor Vilariño, e señora Forno, en primeiro lugar, señor Vilariño, vou dicir unha cousa, que vostede nombrou 5 veces as grandes empresas e os ricos. Nas leis de Abraham Lincoln, eu non son un experto en economía, a terceira, creo recordar que dicía que non se pode ayudar al obrero degradando a quien paga su salario. E nós, non se preocupe, que ese principio, de momento, non o perdemos. E, señora Forno, cando me queira farasafrear que eu deille datos, non é como vostede dixo. O que se di é que o dato mata o relato, que é o que lle pasa sempre a vostedes. Gracias, Abelino. Moi ben. Turno para Paco Vilariño. Eu pensei que de Abraham Lincoln me iba a recordar que unha póliza non é débeda. Mire, o seguinte, estamos nun momento onde a xente lle sube, por exemplo, o coste da compra nun 10,5% respecto ao ano pasado, onde o coste das hipotecas se dispara afogando as economías familiares, onde os combustibles están, desde logo, desorbitados e a electricidade igual, facendo que moita xente este inverno seguramente pois o que é a calefacción sexa un artículo de luxo que non se poda permitir. Ante isto, este goberno, insisto, é tan insensible que a súa receta é, desde logo, subirlle dun xeito tan brutal os impostos aos veciños. Mire, eu sí que non lle vou discutir que vostedes son un referente para o seu partido. Eu vexo o goberno de Marín, do Partido Popular, que sube o IBI apenas casi nada. Teño por aquí, fai unha suba mínima, e para xustificala, esta suba mínima, do 0,35, creo que era, esta cifra, segundo apuntaron desde o Concello, seguirá sendo inferior ao que se recada anualmente noutros concellos como é Lalín. Fíxese os seus compañeiros
de Marín, a quen teñen como referente, desde logo, en recaudación e o que é cobro de impostos. Fíxense vostedes, isto non o di o BNG, o din os seus propios de Marín cando queren xustificar unha suba mínima de IBI, non dun punto como vostedes, sino desde logo moito menor. Mire, eu tamén nos preguntamos, se vostedes presumen de ser tan bons xestores e do maná que lles cae da Xunta, da Diputación, incluso do Estado, cal é a xustificación para facer esta subida brutal? Digo, porque todo eso debía de dar para os seus salarios brutais, debía de dar para os seus salarios brutais. Vostedes están dicindo a xente, nos subimos os salarios, nalgún caso, máis do 100% respecto ao ano do mandato anterior, que xa era un desmadre, e frente a iso, lle subimos os impostos. É difícil de que a xente na rúa entenda esta situación. É moi difícil. Eu xa lle digo que nós xa anunciamos imos recurrir, obviamente, este acordo plenario para que volva aquí a pleno e para volver a debatir. E mire, vostede, se tiver o mínimo coñecemento e non mentira, nós, o impacto que ten a aplicación dun punto na LIN é moi superior a outro concello, porque nós temos unha ponencia onde os valores, temos unha sobrevaloración dos nosos inmobles. Na nosa ponencia do 2004 fixose unha auténtica brutalidade. Exemplo diso é que, senón, que sentido tería que os inmobles en núcleo no rural estén bonificados o 60%, e que vostedes mesmos admiten que está sobrevalorado e está sobredimensionada esa valoración. Por lo tanto, o impacto aínda é moito máis grande. Di que sube 35 euros o recibo. Minte. Que a xente colle o seu recibo, que lle calcule un 25% lineal, vostede fai unha media de mentira, porque, mire, vostede fai unha media sobre a baixa, sobre un recibo de 173 euros. Eu lle fago os recibos de 173 euros non son media, non falsifique os datos, no. E eu lle digo, e lle poño exemplo si quere, de moitos recibos en núcleo, en casco, en diseminado, dígalle usted a alguén en diseminado se vai subirlle 35 euros. Dígalle a alguén se o seu recibo en IBI no casco urbano lle vai subir 35 euros. Dígalle a alguén no núcleo unha vivenda dun valor, por exemplo, de 150.000 euros de valor catastral se lle vai subir 35.000 euros. A unha nave se lle vai subir 35 euros. Falsean dunha forma tan descarada que de verdade bastante indigno o que din. E claro, eu entendo que lle aburra dos salarios, pero entenderá que teremos todo o dereito a nós non entender como se suben os salarios dese xeito tan brutal, e a segunda medida que fan nestes meses, que non fixeron absolutamente nada, pois é subir a presión fiscal tan injustamente e dun xeito tan exponencial. Entón, home, digo que non lles poderá parecer mal. Quero dicir, supoño que a xente da rúa tamén lle chocará moito esta cuestión. Moitas gracias, Paco. Turno para Albazorno. Avelino, o que dixen das súas propias palabras é tan real como que é unha transcripción literal da súa intervención plenaria de fai un ano, no que non vou perder máis tempo, pero convido a vela de novo porque dicía totalmente o contrario do que está dicindo hoxe. Hai gobernos do seu propio partido onde non se cobra o ICIO. Cerdedo Cotobade, por exemplo, segundo os datos do Ministerio, vamos, que non invento nada. E despois non diga o que eu non dixen. Eu non culpei ao Concello de Lalín da inflación. Eu dixen que era unha vergoña na situación actual vir con este sablazo a sabendas da situación que están pasando as familias e as pequenas empresas. A primeira intervención de Avelino foi nun tono triste, intentando dar pena e chegar ao corazón dos veciños e veciñas. Non sei se vai chegar aí, onde vai chegar seguro é aos seus petos e aos seus bolsillos. A segunda intervención foi para falar de outros concellos que non son o que nos ocupa e para dar datos falsos, como que a subida será de 30 euros de media, cousa que é totalmente falsa, non é certo, pero os veciños e veciñas comprobarán nas súas propias carnes, mellor dito, nos seus propios petos. Mire, a nós o que nos interesa é Lalín, porque cada concello ten os seus servizos, o cal non nos deixa comparalo moi ben. Compárase con outros concellos cando lle convén,
por que non compara os soldos do goberno e dos asesores cos dos outros concellos? Home, claro, porque o gasto en soldos do goberno de Lalín e dos asesores é dos máis altos ou máis alto dos concellos que están entre 20.000 e 50.000 habitantes como o noso. Non somos iguais os veciños de Lalín e os dos outros concellos porque non temos os mesmos servicios. Se quere falar de concellos como Estrada, bueno, por falamos deles. Teñen un centro de saúde novo funcionando, teñen unhas pistas de atletismo que levan décadas prometéndose aquí en Lalín e non están, etc. etc. Se quere falar de Vigo, pois tamén falamos, home, pero eu creo que debemos centrarnos no que nos ocupa, que é Lalín, e bastante temos con isto, non me saian pola tanxente. Sexa claro e responda, os veciños van ver como van pagar máis no IBI agora que fai uns anos, sí ou non? Sí, está claro. E como dicía Abelino, sí, o dato mata o relato. Van pagar o triple por a taxa de primeira ocupación, sí ou non? Sí. Van pagar por cousas que antes non pagaban? Sí, evidentemente. Falaba das plusvalías, pero que entrou xos plusvalías a Lalín, pois o PP sacáronse, repito, cando non gobernaba o PP e volven a impoñerse cando goberna o PP. Dicía Abelino que non podemos banalizar nin ocultar, falando deste sablazo fiscal aos veciños. Home, cando baixaron os impostos, saiu Crespo, publicaron nas redes do Concello, etc. etc. Agora non. Agora, Crespo non saiu, mandou aos concelleiros á roda de prensa, nas redes do Concello non aparece nada deste tema. Pois a min pareceme información o suficientemente importante que lle vai afectar á vida dos nosos veciños, que lle vai afectar aos petos dos nosos veciños e veciñas como para facela pública nas redes do Concello. A ver se aprenden a distinguir o que é a institución, o Concello, do seu partido político. E eu, de verdade, se vostedes se baixaran o soldo un 25%, por exemplo, que é o que subiron o IBI, pois casi podría pensar en votarlle a favor, porque podría pensar que esa suba do 25% que repercutiría en máis servizos e mellores servizos para os nosos veciños e veciñas, e que non irían simplemente para pagar os soldos estratosféricos que teñen. Pero claro, non vai ser o caso. Eu que sei, do ICIO recadarán máis ou menos uns 150.000 euros anuais. Se dos casi 500.000 que gastan en soldos en goberno e asesores se rebaixaran esta cantidade, pois casi poderíamos pensar que subían os impostos para facer un ben para os veciños e veciñas e non para incrementar as súas contas correntes. Dende logo, non vai ser así. Nós non podemos ser cómplices deste sablazo fiscal. Nós temos que votar en contra porque nun intre como este no que as familias están sufrindo tanto, como dicía Paco e como xa dixemos antes, coa subida dos tipos de interés, ver como veciños e veciñas non chegan a fin de mes ou chegan moi xustos coa subida da inflación, coa prezos dos carburantes, etc., etc., todo o que dixo vostede antes, que lle estaba afectando ao Concello, pois iso tamén lle afecta á vida dos nosos veciños e veciñas. E hoxe veñen aquí pois para irlle ao peto. Pero para irlle ao peto, a cambio de que? Pois a cambio de gastar en soldos indecentes, en gastar en prazas que ninguén pideu, en gastar en contratos a dedo como veñen facendo os últimos anos. Nós non podemos estar a favor disto e evidentemente vamos a votar en contra. Gracias, Alba Forno. Ten a palabra Rafa Cuiña. Sí, voume transfigurar un segundo en o señor alcalde, que al que lle gustan moito os refráns, vou dicir, se xogas co gato, non chores cando te rabuñe. Quero dicir, eu non sei... Se xogas co gato, non chores cando te rabuñe. A frase máis típica súa que miña. Por iso dicía o da transfiguración. O que quero dicir é que non creo que estén precisamente contentos os veciños e veciñas de Lalín cun anuncio, lóxicamente, de subidas de tasas e de impostos. A ninguén lle gusta pagar máis, isto é máis que evidente, non? Mire, levamos unha temporada e agora van vir meses nos que a moita xente, por desgracia, non quero entrar en ningún tipo de cuestión demagóxica. Hai unha cuestión que se chama pobreza enerxética, é un termo que eu non comparto especialmente, porque é moi matizable, pero sí que hai moitas familias, tamén en Lalín, que van ter problemas precisamente para poder poñer a calefacción este inverno, non? Hai familias que despois de 10 subidas seguidas do Banco Central Europeo dos tipos de interés que veñen xa dos Estados Unidos, primeiro subiron nos Estados Unidos, despois en Europa, pero 10 subidas seguidas dos tipos de interés, hai xente que está pagando 300, 400 e 500 euros máis de hipoteca ao mes, o cal é unha situación que afoga as economías de todo o mundo. Que lles vou falar que non saiban, porque todos supoño que irán a cesta da compra
o que está subindo coa inflación os alimentos. Está facendo insostible que a segunda quincena deste mes moitas familias teñan que facer auténticos xogos malabares para poder chegar a fin de mes. O aceite saben vostedes que é un produto de luxo a día de hoxe, non? Cousas que hai poucos anos pensábamos que serían absolutamente impensables. Os combustibles, non xa só para o particular, que tamén, senón para as propias empresas que afectan a competitividade das propias empresas. Está afectando moitísimo a economía local, porque sei non para moitas empresas isto. E por riba desto, atopámonos co que o Concello de Lalín aumenta os impostos aos veciños e veciñas. A suma de todo isto, o que fai é unha situación de económicamente insostible para moitísima xente. E eu creo que dende as administracións un goberno responsable debería medir os tempos e saber se algunhas medidas pouco populares como son, estas son populares pero do Partido Popular, pero son pouco populares na rúa, son o momento de tomalas, ou se facendo outro tipo de política, ou mellor de contención de gasto público, que a propia interventora di, en moitos casos, innecesario, se pode manter este edificio en pé económicamente. E eu o que lles pido é que pisen máis a rúa, a todos e a todas, que falen cos veciños e veciñas, a ver que lles parece primeiro esta medida, a ver que lles parece a situación que están vivindo, a ver que lles parece cando saben que hai empresas en este pobo, por desgracia, tambaleándose e pendentes dun fío, a ver se saben como van poder pagar primeiro os libros dos seus fillos, cuxa gratuidade eliminou no seu momento o Partido Popular e agora tomou unha moi boa medida, como é que a partir de 1 de xaneiro as persoas maiores de 65 anos non teñan que pagar o transporte público, cuestión que eu apoio, pero que pensen o que é para moitísima xente poder chegar a final de mes. E digo dende unha posición absoluta de privilexio, en ese sentido. Pero hai moitísimas familias que non van a poder facer. E este tipo de medidas o que van a facer é acentuar precisamente este problema. Expoño para que nos este escoitando. Eu sei que vostedes son plenamente conscientes e que ningún goberno toma esta medida porque lle apetezca tomar esta medida. Isto é, señor voceiro do Partido Popular, isto é evidente. Eu sei que vostede ten un papel hoxe especialmente complicado aquí para defender algo que vostede en circunstancias normales seguramente non traería aquí por gusto. Estos son conscientes desto. Pero pensen e pisen rúa para ver o que está pasando en Lalín, no conxunto de Galicia e creo que tamén no conxunto de España. Moitas gracias. Abelino, 3 minutos. Ben, en primeiro lugar, agradezco porque estaba pensando no que iba a dicir o último tono do señor Cuíña, porque se algo eu dixenlles que eu compartiría, dixenlles antes de corazón, honestamente, que se estuvera na posición que están vostedes, señora Vilariño e señora Forno, que eu seguramente faría o que hoxe vostedes fixeron aquí. Pero teño algo clarísimo que non faría. Entón, vou retirar o que dixen na primeira intervención, e é que intentar responsabilizar o grupo de goberno da situación económica que están a vivir as familias. Paréceme do máis feo, por non calificalo de outra maneira, que se intente responsabilizar o goberno municipal da situación que están a vivir as familias. Señor Vilariño, vostede en concreto dixo, sí, vostede, señor Vilariño, sí, entón, paréceme do máis feo querer utilizar ese argumento populista. Despois, mire, señora Forno, aburrir dos salarios. Ustedes nesta intervención xa perdín a conta, nombraron máis de 10 veces. Mire, a mí non me aburren os salarios, pode falar o que queira. Sobre todo, vendo o resultado que lle deron estes 4 anos de atrás, pode seguir vostede outros 4 anos, día sí e día tamén, cos salarios que nós dedicarémonos a xestionar. Con respecto ao ICIO, nós dixemos que se recuperaría. Por certo, a persoa que lle está mandando apuntes mándallos moi ben. En Galicia só hai 2 concellos que o teñan suprimido, Lalín e Cercedo e Cotobade. Pero eu, se se fija, sempre dixen dos concellos de máis de 20.000 habitantes. Por certo, igual vostede debería cambiarse de partido, porque nombrou todo concellos do Partido Popular. Non fixo como a min, que nombreinos de todos os colores políticos. Co cal, debería vostede equilibrar un pouco a balanza como facemos os demais. E logo falan vostedes nas súas intervencións, no fondo, están nos dando a razón ao Partido Popular sin darse de conta. E voulles dicir por qué. Están nos dando a razón porque todo o mundo entende que o Concello
nada ten que ver coa Xunta, nada ten que ver co Estado. E o Concello xa somos mandatos que non legislamos e simplemente nos dedicamos a xestionar servicios, a darlle apoio aos veciños e a axudarlle no que necesitan. E vostedes mesmos recoñecen o que subiu a luz, o que subiu os combustibles e o que subiu toda a vida, como lle dixen, e calquera persoa que os escoite entende perfectamente que todas esas subidas que estamos tendo e que estamos tendo as familias a ten o Concello é multiplicado por 2 ou por 3, porque as cuantías dos nosos servicios son millonarias e porcentualmente pensen vostedes o que lle repercute ao Concello. Co cal, sin vostedes darse de conta, refrendaron o argumento que eu dixen que é insostenible o incremento de costos que temos como a luz, os combustibles ou, por exemplo, o SAF, que, como lle dixen, subiu máis dun 15%. Moitas gracias, Abelino. Ben, para rematar con este debate que non nos vamos poñer de acordo, simplemente decir algo que é obvio. E é que cando hai eleccións, ninguén dicimos que vai subir impuestos. Despois, obviamente, matizámolo, porque a realidade é que ti tes que dar uns servicios de calidade. E Lalín queremos dar uns servicios de calidade. E ese é o problema. Subeu absolutamente todo. Se ti non subes os impostos subindo todo, non se poden dar os servicios como estábamos dando. Témolos que dar en condicións inferiores aos que estábamos dando. E iso é así, digan vostedes o que digan. Por outra banda, todos os concellos de España, a práctica totalidade, están subindo as tasas e os impostos. Por que será? É só o Lalín? Non, boten unha mirada por aí e verán vostedes que co que pasou despois da pandemia e que as subas que houbo de todo, absolutamente de todo, de combustibles fundamentalmente enerxéticas, pero absolutamente de todo, de materiais, de todo, hasta de salarios, pois todos os concellos, se queren seguir mantendo o nivel que tiñan, ou suben as tasas e os impostos ou non os dan mantido. Esa tamén é outra opción. Outra opción é deixar de facer cousas. Pero nós non queremos esa opción. Miren, señores da oposición, dixo Abelino, e creo que o fixo moi ben, como sempre, que se non estuveramos na bancada da oposición, o mellor dicíamos algo parecido a vostedes. Pode ser. Pode ser porque o PP, onde é a oposición, queixase de que os outros suban os impostos, e o PSOE, onde é a oposición, queixase de que suban impostos os gobernos contrarios, os gobernos que non son do seu color. Iso quere dicir que é algo obvio. Polo tanto, mire, nin nós imos pretender que vostedes nos den o ok para subir as tasas e os impostos, nin vostedes poden pretender que nós, en vez de quedar ben, sexamos responsables e que iramos dar uns servicios de máis calidad e mellores no futuro, porque o que queremos é dar uns servicios de máis calidade, non só como estamos dando, queremos melloralos. E, polo tanto, con padres nuestros non se melloran os servicios, hai que melloralos con xestión. E, por favor, repitan o que queiran hasta a saciedade o tema dos sueldos que temos. Mire, vostede desconfíe, sempre desconfíe, daquel político que presume de non cobrar nada e traballar moito. Porque salvo que nacera rico de cuna, ao mellor cobra de outra maneira, pouco ortodoxa. Por lo tanto, eu, eso de que os que políticos non podemos ter direito nin a auga nin ao sal, non o considero algo lexítimo. Eu considero que os que traballan deben cobrar. E mire, todos os políticos que teñen dedicación exclusiva neste Concello traballan e merecen o sueldo que levan. Eu non teño ninguna dúbida. Outra cousa que se poida facer demagoxia. E remato dicindo, señor Villariño, señora doña Alba, don Rafael, e don Paco, vale, don Paco, don Francisco. Remato dicindo que aguantamos unha comparativa con calquer concello da nosa categoría, con calquera, pero a comparativa é total, non é só nun punto determinado. Así que eu sei que non nos van a aplaudir que subamos o IBI, xo sei,
E xa lle digo, se eu fora a oposición, votaríalles en contra. Tamén xa lle digo, é que reconozco, pero é a forma de funcionar en política. A oposición nunca lle vai dar por ben feito ao goberno que suba impostos. Nunca. Salvo que sea tonta. O sea, sea parva de todo, sí. Pero se non é parva de todo, cando un goberno sube impostos, a oposición ten que poñerse na fura de diante, como dicía meu avó. A fura de diante, pois que non gastastes vacas, é a chavella máis adiante. Entón é normal que se opoñerse na fura de diante levantas un pouco. Así que o que lle quero dicir é que nós imos intentar manter a calidade dos servicios e, se é posible, mellorala. Creo que a podemos mellorar. E creo que facemos unha xestión responsable. E, sin máis, vamos pasar a votalo. Decíamos, secretario, de que habíamos falado de votar cada unha individualmente. Ah, non. Podemos votar todo en conxunto. Vale. Non hai problema, non, secretario? Vale. Mellor, así é máis fácil. Non, é que eu non sei a quen lle oín que votar algunha ordenanza, o sea, votar individualmente cada unha, porque unha mellor podía desvotar dunha maneira e outra doutra, pero eu considero que prácticamente... Venga, perfecto. Non, como que irades, Vale, votamos logo, por favor. Votos emitidos 20, a favor 11, en contra 9, abstencións 0, queda aprobado por maioría. Imos co punto 5, recoñecemento extrajudicial de créditos. Tal e como falamos, votamos. Votos emitidos 20, a favor 11, abstencións 7, a favor en contra 2 do BNG e as abstencións son de Compromiso e do PSOE. Queda aprobado por maioría. Perdona. César, equivoqueime aquí. Non lle dei o chinguinillo. Punto 5, estamos votando o punto 5, non? Sí. Vale, bueno, pois tomo nota porque non había pisado aquí. Imos co punto 6. O punto 6 é modificación de crédito, suplemento de crédito número 7. Votamos. Non vai, eu. A ver. Fáltame Ángel, agora. Votos emitidos 20, si 11, non 2 do BNG, abstencións 7, PSOE e Compromiso. Queda aprobado por maioría. Imos co punto 8, perdón, 7. Modificación de crédito, suplemento de crédito número 8. Votamos. Falta un. Faltame Alba. Alba, non me sale o teu. Aí está. Votos emitidos 20, a favor 15, en contra 1, abstencións 4. As abstencións... Non, podes modificalo. Adriana votou abstención e Paco en contra. Vale. Vale, non, si non pasa nada. Digo, é por se fora un despiste, non? Mira, vamos a ver, entón. Vamos a ver, votos a favor, 20 votos emitidos, votos a favor 15. Non 1 de Paco Vilariño e abstencións 4 de Ariadna, de Alba, bueno, e do PSOE. Ariadna e o PSOE, abstencións.
O punto 8. Aprobación definitiva do Regulamento de Deportividade do Concello de Lalín. Votamos. Votos emitidos 20, sí 11 do Partido Popular, non 0, abstencións 9 de todos os grupos da oposición. Queda aprobado por maioría. Punto 9. Modificación do Regulamento de Intervencións Plenarias no Concello de Lalín. Votamos. $20 votos emitidos, a favor 20, queda aprobado por unanimidade. O punto 10. Moción do Grupo de Goberno para solicitar ao Goberno do Estado a axilización da evolución da parte estatal de proxectos europeos como realizados na EDUSI ou nos proxectos vencellados ao IDAE. Ten a palabra Avelino Souto. 5 minutos, Avelino. Sí. Ben, antes de entrar en materia, permítanme que lle aclaren os datos. Vamos con uns poucos de datos. Primeiro, creemos que esta situación non se deriva de que non haxa fondos, senón que se deriva de eficacia, ni máis ni menos. Derívase de unha nefasta xestión, neste caso, por parte do Goberno do Estado, e que provoca que os principales beneficiarios das axudas, neste caso os concellos, nos teñamos que pensar hasta ás veces, moi seriamente, concorrer a estas axudas, porque a veces son un auténtico regalo envenenado para as administracións locais. E vou explicar o porqué. E vamos cos datos. No caso da EDUSI, fixose unha primeira solicitude de pagos a beneficiarios de 3.200.000 euros o 30 de decembro de 2019. A mesma foi ingresada o 25 de febreiro de 2021, 14 meses despois. O segundo SPB fíxose de 890.000 euros, fíxose o 18 de decembro de 2020 e foron devoltos o 16 de xuño de 2017, 7 meses despois. Neste caso non tivemos tanto retraso. No terceiro SPB, solicitado 22 de decembro de 2021 por 800.000 euros, devolvéronolo o 9 de xuño, neste caso 18 meses desde que se justificou. E hai que ter en conta que, como digo, desde que se justificou, o cal quere dicir que antes de justificar nós facemos o pago. Se entre que prepara a documentación se justifica e se presenta a justificación tardan 18 meses, quere dicir que o Concello adianta eses cartos máis de 2 anos porque fai antes o pago. Vamos co IDAE. O IDAE pediuse un primeiro SPB de 2,7 millóns de euros que nos adiantaron, si é certo. Pero, con data de novembro de 2022, miren a donde me vou, pediuse a devolución de 4,5 millóns. E 12 meses despois, seguimos agardando esa devolución, que no Concello xa se abonou en agosto de 2022. Por tanto, hai máis de 15 meses que temos eses 4,5 millóns de euros. Tamén, aclararlles, que agora parece que, según o rebalo de Lalín e de outros concellos, porque esta situación teñen a todos os concellos, sean do color que sean, que acceden a estes fondos, pois parece que se vai adiantar un pouco a cousa. Pero, se nos fiamos do que nos din os técnicos e a información que nos chegan, que os pagamentos, como moi pronto, a finais do 2024 ou 2025. Co cal, poñémonos nunha situación de 2 anos e pico, ou camiño de 3, para que nos ingresen ese fondo. Pero, ademais, esta situación vai se agravar máis, porque agora este Concello vai facer un quinto SPB de 2,5 millóns de euros do DUSI que se van a xustificar. Co cal, a 1 de xaneiro de 2024 ascenderá a deuda a preto de 7 millóns de euros. Co cal, neste caso, o Goberno do Estado vai ter retidos e comprometidos o 30% do que son os recursos anuais da Administración. Se vostedes, sobre todo, señores socialistas, poñían o grito no ceo con outras cuestións que eran destas cifras, pois que dirán agora que nos teñen retidos a toda a veciñanza de Lalín 7 millóns de euros. Pola nosa parte, o que pedimos
para non ver comprometidos os servicios e para non ver comprometidos os funcionamentos desta casa é que se axilice o antes posible estes pagos e que non tardemos máis de 2 anos en recibilos. E senón, que fagan como a Cosperte da Plaza de Abastos, onde avanzan o diñeiro para que os concellos non teñan que soportar esa carga financiera. Do contrario, vai ser moi complicado seguir concorrendo a estas axudas e que están a significar unha auténtica hipoteca para os concellos. Esta situación, sin dúbida, que deriva de que estamos como estamos, e non vou entrar máis aí, en Madrid, e quen paga as consecuencias son a veciñanza dos concellos, porque, como digo, esta situación non só a padece Lalín, senón que a están a padecer todos os concellos que accederon a estes fondos. Gracias, Avelino. Turno para o Bloque Nacionalista. Ariana, ten a palabra. Sí. Bueno, chámame moito a atención que vostedes en cada pleno que irán traer unha moción para botarlle pedras ao Goberno Central. A mí sorpréndeme. Andade sempre na mesma e no pleno pasado foi co da lei de amnistía. Bueno, aqueles discursos eran dignos de esquecer. No anterior foi o de benestar animal, non falemos de cabras e ovellas. Neste, o dos prazos incumpridos. A ver, o dos prazos, para todo o mundo, é relativo, como todo na vida. O vaso, dependendo de se se ve desde Madrid, desde Santiago ou desde Lalín, pode ser medio cheo ou medio baleiro. 3 das 4 solicitudes, lín aquí, están abonadas. 14 a 16 meses despois, creo. Parecevos moito retraso. Bueno, a outra, segundo dicides, leva 10 e outra 1 ano. Bueno, é moito atraso e nós non temos pena do Goberno Central, a verdad. Pero falando de prazos, mozos e mozas, o CIS, a pista de atletismo, o Manuel Rivero Vello, as parcelarias, os sumidoiros, as traídas. Dicías, Avelino, que era ese caso que vos acomete unha nefasta xestión ou falla de eficacia. É quizáis cada un destes casos que nombrei unha nefasta xestión ou unha falla de eficacia? Para darlle algo de sentido, poño palabras textuales da moción. A débeda obriga ao Concello a reducir os investimentos para mellorar dos veciños. Sorpresa. E nós pensando na gran praza. Quen contaba? Non temos diñeiro, pero depende de para que, xa se buscará. E para rematar, sempre traedes mocións que solicitan cousas ao Goberno Central, a min pareceme ben, é ben para todos, pero estamos desexando unha que diga: o Concello de Lalín solicita á Xunta de Galicia que defina de xeito veraz os prazos de remate do CIS e especifique as especialidades que ofrecerá. Sería interesante, pero non quedaría ben entre amigos. Trede a vos. E despois... Non, ti traes as que che convén. E despois, unha cousiña que quería apuntar, porque me sobra moito tempo. Primeiro, o dos soldos é tan repetido porque o repetides todos os meses. Tin, na vosa conta. E segundo, nós somos pesados co dos soldos, pero vos co da pandemia tedes tela, rematei. Non hai máis. Gracias, Ariana. Turno para o SOE, quen defende. Anxo, ten a palabra. Bueno, bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, a nos parecenos razonable e mesmo desexable que se axilicen todos os procedementos burocráticos, porque é un mal que afecta, por desgraza, a todas as administracións, dende a Unión Europea, o Goberno Central, pasando pola Xunta de Galicia, e incluso o Concello de Lalín. Sen ir máis lonxe, vostedes teñen aínda sen resolver as axudas que lle dan as familias para o inicio do curso escolar, que empezou hai case 2 meses. O gasto das familias xa está feito. Entón, por aí, podíamos estar de acordo. É desexable que se reduzan sempre, o máximo posible, os trámites administrativos. Pero, bueno, o que plantexan vostedes aquí é outra cousa, unha petición moi concreta e, como non, o Goberno Central. Vostedes, cada vez que hai pleno, traen aquí unha petición ao Goberno de Pedro Sánchez. É como unha especie de tradición.
Saben que non ten ningún tipo de recorrido, por absurda, que a petición morre aquí, pero a vostedes dalles igual, vostedes insisten, porque mentre se fale de Pedro Sánchez, non falamos dos problemas de Lalín, que insistimos son moitos. Hoxe publicanse os datos trimestrais da EPA e o paro baixa en Galicia, non sei, en Lalín creo que non. Miren, se todos os concellos de España fixeran como a vostedes, o Goberno Central tería que responder a 8.000 solicitudes cada mes. Imaginen a cantidade de funcionarios que faría falta só para responder a estas peticións. Entón, sí que teríamos un problema burocrático de primeira magnitude. Pero ben, a cuestión é que lle solicitan o Goberno de Pedro Sánchez que lles axilice uns pagos que teñen que ver con axudas europeas. E iso, vostedes saben perfectamente que é moi complicado, porque as axudas europeas están sometidas a unha fiscalización moi rigorosa, que non depende só do Goberno de España, senón tamén da Unión Europea, que é a que paga, e a que libera os cartos por bloques, e non según as necesidades de caixa dun concello concreto, neste caso o de Lalín. Miren, o Goberno de España ten que facer transferencias a este concello, iso é certo, e iso é porque este Goberno, o que vostedes insultan en cada pleno, inviste, e moito, en Lalín. 150.000 euros para a xenda urbana, 7 millóns para cambio de luminarias, 1,2 millóns de fondos europeos para a Plaza de Abastos, 2,5 millóns de axudas directas para paliar as consecuencias da guerra en Ucraína, 9 millóns transferidos polo Goberno á Xunta de Galicia para a construción dun CIS que non son capaces de construir. Pero, bueno, non se preocupen porque hai un anaco, decía o alcalde, que ele estaba tranquilo porque sabe que van a pagar, van a cobrar, poden estar tranquilos. Non hai un problema de cartos, hai un problema de xestión. E por eso, a semana pasada, en Granada, a tenente de alcalde pedía, hai un problema de xestión en Lalín, por eso, non por eso, sino a semana pasada, en Granada, a tenente de alcalde pedía ao Goberno de España que, por favor, intermedie coa Unión Europea para conseguir prórrogas para os proxectos que vostedes non son capaces de executar pola súa falta de xestión. Miren, no pouco que levo neste pleno chamaron a Pedro Sánchez felón, o Partido Socialista franquicia de poder. Avelino chamou ignorantes aos que fan as leis do Partido Socialista. Do Partido Socialista, por suposto. O alcalde insinuou no pleno pasado que algúns non éramos do país. Non sei se nos quería chamar franceses ou marcianos. Igual insultar non é a mellor maneira de facer amigos e de pedir favores, que é o que están pedindo aquí. Pero por nós non se corten, insistan, porque temos bastante claro que as cousas hai que tomalas de quen veñen. Moitas gracias. Ten a palabra, despois vai pensando que lle chamou felón a Pedro Sánchez porque eu non oín, salvo que neste pleno, e non fun ao baño, eu neste pleno non lle oín chamar felón a Pedro Sánchez a ninguén dos 21. Eu tamén opino o mismo, pero que ninguén chamou. Non intervides. Avelino ten a palabra. No, pero diz Rafa que non interveñen. Ten a palabra, Avelino. Ben. Señora Ariadna, vou parafrasear a señora Teresa Varela, e vostede sempre me di que utilizo a técnica do ventilador, este hoxe colleu o ventilador por dous. Pero, falando deso, tamén lle vou dicir, señora Ariadna, que me sorprendeu. Eu teño no seu ámbito profesional como unha gran técnica e hoxe hasta me descubriu que na parte teatral tamén se lle dá bastante ben, co cal que me sorprendeu gratamente. Pero agora sendo un pouco serios. Primeiro, Gran Plaza, vostedes sempre nombran. Mire, xa lle dixen nun pleno, a Gran Plaza foron vostedes que fixeron un plebiscito da Gran Plaza e a veciñanza de Lalín, por moito que lles doia, dixo que sí quería Gran Plaza. Fala vostede da Xunta de Galicia. Hombre, que en Lalín nos queixemos da Xunta de Galicia ten traca. Porque o que inviste a Xunta de Galicia en Lalín, pois, hombre, non vou entrar xa en datos que xa están mascaditos e contaos, pero, home, que vostede critique a Xunta de Galicia cos investimentos que fai en Lalín é de traca. E despois, señor Anxo, claro, vostedes din que hoxe tuven aquí un papelón. Bueno, o papelón agora foi o do seu, que hasta se trabou. Primeiro dixo que viñan os cartos en bloque, que non había cartos, despois que si había cartos, pero que era unha cuestión de xestión. Mire, é que efectivamente, antes de dárnoslo a nós, sí que hai cartos, e xa están os cartos. Senón, non poden sacar as líneas, que é como lle funciona unha administración. E radica totalmente en xestión. Di vostede que nos dá igual o problema. Mire, non nos dá igual. Porque nós estamos aquí para xestionar e que nos teñan retidos o 30%
do orzamento, o que sería o equivalente ao 30% do orzamento municipal, é unha auténtica barbaridade. E é unha auténtica barbaridade que nós paguemos as facturas do IDAE en agosto de 2022 e que parece ser que vamos cobrar para 2025. Eu entendo que haxa complexidade, entendo que poidan pasar meses, pero estamos a falar de anos, non de meses. E logo, que nos pretenda dar leccións no DUSI, hombre, se en algo se esforzou, se en algo traballou este goberno, especialmente a teniente de alcalde, foi no DUSI, que vostedes deixaron executados do DUSI un 3%. Era o que tiñan vostedes executado e xustificado. Entón, leccións en execución do DUSI, permítame que non poida dar moitas. Por non falar do desastre que en algúns casos pretendían facer co DUSI e que este goberno tuvo que arranxar. Pero unha vez máis vemos como vostedes pois non son capaces de recoñecer que o Goberno do Estado ten un problema, que o Goberno do Estado con estas axudas o que está é a afogar os concellos e que, sin dúbida, está comprometendo a capacidade económica dos mesmos. Ben, isto eu entendo que os señores do PSOE se encarguen, Anxo o faga con ahínco, o mellor que lle parece, que lle se encargue de defender os seus. É lexítimo, pero no pleno... Perdón. É lexítimo, pero no pleno pasado escoitamos a Mario López dicir que ele está a favor da amnistía. Vale. Está ben que lle manden o recetario, pero que... No, pero, bueno, vale. Bueno, dixeches, que estabas a favor da amnistía. Bueno, home, vale. Ahora resulta que Anxo Álvarez, bueno, estás a favor da amnistía, punto, xa está, ou non... No. A ver. Ben, vale, moi ben. Mario, tes toda a razón. Anxo fala de xestión e dinos que nós somos os mal xestores e resulta que non mira, ou sea, ve a palla no ollo alleo e non ve a viga, máis que a viga, o transatlántico no do PSOE. O PSOE, a nivel Madrid, é un auténtico desastre. Ten un montón de cartos que non sabe nin que facer con eles. Mire, agora mesmo hai 194.000 millóns de euros. Sabe unha cousa? Xa chegan cando tome posesión. O goberno que está en funcións, polo menos podía facer algo. Non se sabe como se va a distribuir nin o primeiro. Non sabe o que vai ir aos concellos, non sabe o que vai ir ás comunidades autónomas, non saben absolutamente nada. Nada, porque son nefastos na xestión. Eu creo que o PSOE de Madrid, o PSOE do Estado, que está o goberno do Estado en xeral, non o PSOE, o goberno do Estado encabezado polo Partido Socialista, é un auténtico desastre na xestión, porque non se sabe nin por onde van ir. Mire, a día de hoxe ainda non está claro absolutamente nada o que nos tiñan que dar os concellos para facer os orzamentos. E sabe unha cousa, é certo que están en funcións, de acordo, pero están en funcións. E debíamos haber mandado aos concellos, bueno, a administración local en xeral, que temos que ter os orzamentos aprobados antes do 1 de xaneiro por lei, por unha lei estatal, debíamos mandar, polo menos, dicir canto nos vai tocar, como mínimo, que sempre o facían. Por lo tanto, que me vai pedir vostede? Eu entendo que teña que defender aos seus, pero, concho, sexa un pouco máis ecuánime. Se alguén ten unha falta de xestión total ou parcial, é o Goberno de Madrid, que xa lle adianto que non seremos capaces de executar os 194.000 millóns de euros, pero por culpa deles. A usted parece normal que nos den, hai 15 días, non, hai máis ou menos un mes e medio, 2 meses, que nos den o que é a Plaza de Abastos, e que nos diga que ten que estar rematada antes de agosto do ano que ven. Non ve que sea imposible. Eso é unha burrada de uns incompetentes en canto a xestión se refire. Porque é imposible técnicamente. É imposible. Porque tens que encargar o proxecto. Hai que aprobar o proxecto, pedir permiso a patrimonio, adxudicar a obra. Entón, eso é darche un regalo envenenado que decía Abelino. E iso é xestión. Eso é, sabe unha cousa? Eso había que haberlo quitado hai un ano. Entón, sí, polo tanto, se algo non fai o PSOE,
do Goberno Nacional é xestión, sin duda. Vamos a votalo. Votamos. César, chámate, Rafa. Ave, votáchese. Falta Noel. Perdón. 20 votos emitidos. 20 votos emitidos no fragor da batalla. 20 votos emitidos, a favor 11, en contra 0, abstencións 9. Queda aprobada por maioría. Imos co punto siguiente. Moción de compromiso para que o Concello de Lalín facilite aos abonados unha tarxeta digital que permita o acceso a aquelas instalacións que non precisen asistencia de técnicos profesionais. E quen defende isto? Medela, Miguel Medela ten a palabra. 5 minutos, Miguel. Sí. Bos días a todos e a todas. Bueno, traemos esta moción porque moitos dos usuarios do Lalín Arena pois nos transmitiron esta necesidade, non? As instalacións do Lalín Arena non poden quedar a marxen das melloras e evolucións digitais que trouxeron os fondos europeos e DUSI, como Smart City, e outras que a día de hoxe melloran a accesibilidade a diferentes cuestións de veciñas e veciños, como a propia administración electrónica do Concello. Consideramos que nun Concello cun elevado número de practicantes dos deportes en diferentes modalidades, a Administración Pública debe facilitar a medida do posible o acceso a instalacións deportivas e sempre respetando a Lei de Protección de Datos. Ter constancia das persoas que acceden aos bens patrimoniais, que son de todos e de todas. En ocasións teñen atrancos para facelo. Como pode ser, por exemplo, o peche das instalacións en parte das fines de semana por un falta de personal que entendemos que posibilita poder ampliar as horas de práctica deportiva nas instalacións municipais. No noso pobo se existe algún ximnasio privado que ten ese servicio. A tecnoloxía actual permite a existencia de dispositivos que poidan axudar a solventar estas situacións, como podría ser a obtención por parte dos abonados e abonadas do Lalín Arena ás instalacións que non precisan socorristo ou monitor, de tarxetas digitais que permitan entrar nas pistas de pádel, ou na de tenis, ou na de pesas, ou naquelas instalacións na que sexa posible a práctica deportiva individual ou colectiva sen necesitar asistencia conforme á legalidade vixente. Por iso pedimos que o Concello de Lalín facilite aos seus abonados e abonadas unha tarxeta digital que permita o acceso a aquelas instalacións que non precisan a asistencia de técnicos profesionais do Concello, nun horario a determinar pola propia Administración. Nada máis. Moi ben. Por parte vosa, intervés, María. Tes a palabra, Ariana. Nada, vou ser moi breve. Calquera moción que sexa positiva, útil e beneficiosa para os veciños e veciñas, pois terá o noso apoio. Neste caso será así tamén. Estamos de acordo en que se pode dispoñer da tecnoloxía, en calquera eido, tamén neste, por suposto. Se o servizo proposto cumpre a legalidade e é mellor para os usuarios do Lalín Arena, votaremos a favor. Nada máis. Turno para o PSOE, que dou a palabra a Alba. Alba Forro ten a palabra. Si, nada, eu tamén vou ser moi breve, simplemente dicir o mesmo, que estamos totalmente de acordo en todo o que pode significar melloras en canto a operatividade das instalacións municipais para os nosos veciños e veciñas. O que si tamén nos parece importantísimo se falamos de instalacións, e neste caso do Arena, é que haxa monitores nas salas, porque recibimos diariamente, prácticamente a diario, queixas por este tema. Non ten sentido que uns usuarios lle teñan que ensinar as novas incorporacións como teñen que facer uso das instalacións, xa que estás a cobrar por un servicio que non se está dando e non se ofrece. Tamén nos parece importante neste tema que se lle poña solución ás listas de agarda dos cativos para o tema da natación. Lembramos que antes que había a posibilidade de que foran pola AMPA e agora esa posibilidade non existe, e vemos como hai nenos que levan máis de 3 anos esperando por unha plaza para aprender a nadar. E coa moción, por suposto, que estamos a favor. Moitas gracias. Turno para Raquel Lorenzo.
Bos días a todos e a todas. Bueno, pois, dentro da ampla e novidosa planificación que o equipo do Departamento de Informática realizou para a parte, como dixo Miguel Medela, para a parte Smart City dos fondos europeos, xunto a socios tecnolóxicos punteiros e de primer nivel, unha das novidades que se incorporou a este proxecto foi a plataforma ciudadana, que vai suscrita dentro dun programa La Línea Infinito. O que empezou sendo unha tarxeta digital, en principio, como apuntaba a compromiso na moción, descartouse por estar obsoleta e apostouse por un proxecto máis moderno e tecnolóxicamente máis sostible como foi a plataforma ciudadana. A tarxeta digital desbotouse para incorporar unha tarxeta cidadá virtual dentro desa plataforma La Línea Infinito, que é onde se implementou un apartado cunha identidade digital persoal que permitía acceder a instalacións como La Línea Arena, pero tamén a outros servizos. Esta tarxeta cidadán pódese levar no móvil e a través dun QR permite acceder a servicios cun control electrónico. Aforramos así a emisión de plásticos, aceleramos a tramitación e incluso melloramos o servicio. Na actualidade, a app do La Línea Arena, incluída no proxecto La Línea Infinito, a través da identidade digital, permite acceder xa ao La Línea Arena en vez de usar esa tarxeta de plástico, como dicía antes. Estamos traballando para implementar esta solución tamén no acceso a outras instalacións, en concreto, as Concellerías de Deportes e Novas Tecnoloxías están a traballar para que nun breve período de tempo se vai a poder acceder coa app do La Línea Arena, tanto a reserva de pistas como acceso a elas, tanto en horario habitual como fora dos horarios de apertura do La Línea Arena, e isto vai a realizar para as pistas de pádel, para as pistas de tenis ou incluso o ximnasio do La Línea Arena. Decirlle a compromiso que votaremos a favor desta proposta, porque é un servicio que xa está implementado a través desta app para o acceso á La Línea Arena e que seguimos traballando para poñelo en marcha con outros servicios dos que falaba tamén fora dos horarios habituais e que permitan acceder tanto a pistas ou instalacións sin que haxa personal nesa instalación. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno para Miguel Medela. Sí, ben, bueno, pues dar as gracias a todos. Estamos de acordo que sea unha aplicación. O importante é dar o servicio e nada máis. Está ben. Moitas gracias. Entón vamos a votala. Votamos a moción de compromiso. Faltame un. 19 votos emitidos, a favor 19, apróbase por unanimidade. Imos co punto 12. Vou vos pedir que me acaba de chegar aquí unha... Teño que solucionar unha urxencia do Concello, non miña. Vou un momento ao meu despacho e volvo rápido. O punto 12 é a moción do PSDG-PSOE para solicitar que se atendan as demandas da veciñanza da Rúa P e se condicione a mellora deste viario no casco urbano. Baixo en 5 minutos. A quen lle dou a palabra? Ten a palabra Alba Zorno. Bueno, 5 minutos. Fai unhas semanas mantivemos unha reunión cos veciños e veciñas da Rúa P. Eles emprazáronnos nesta mesma rúa onde podemos comprobar o mal estado da mesma. Con esta moción o único que pretendemos é darlle voz á xente que vive aí, xa que se sinten abandonados pola administración que teñen máis preto que é o Concello. E creemos que deben ser escoitados e tidos en conta ao igual que os veciños e veciñas de outras aldeas ou de outras rúas. Pero non só os veciños que viven nesta rúa necesitan ser escoitados e necesitan mellorar as súas condicións, porque a falta de mantemento desta rúa afectalle a eles, por suposto, pero tamén lle afecta a totalidade do Concello. E incluso, cousa que tamén nos preocupa, afectalle a imaxe que estamos dando do centro da nosa vila cara a fora, que non é precisamente boa. Estes veciños levan anos sen ver como se repón o firme na Rúa P, simplemente se fan parches cando xa é imprescindible e comentan que incluso eles taparon algún dos fochancos con materiais propios. A falta de iluminación tamén é evidente, hai puntos moi escuros polos que non resulta nada cómodo andar de noite e, por suposto, a iluminación de Nadal ou festiva nunca chega a este vial. No contorno desta vía
desta vía tamén hai edificacións que non teñen canalóns baixantes, co cal a auga que baixa por aí acumúlase nun tronque e fai charcos. Hai fincas que están repletas de maleza, repletas de suciedade que non se limpan dende non se sabe cando, con silvas que, por suposto, son máis altas que a min. Eu sei perfectamente que hai veciños e veciñas de moitas aldeas ás que se lle mandaron instancias e requerimentos para que limparan as súas fincas e non sabemos por que esta que está en pleno centro de Lalín non está limpa e non se lle mandou nada. Teñen tamén que facer o seu traballo, teñen que facerse cargo das colonias de gatos que están afectando a Rúa P. E outra das cousas que máis lle afecta a esta rúa son os aparcamentos indebidos de vehículos, xa que a miúdo estes aparcamentos provocan que os coches non poidan salir dos garaxes, o que non se lle dá ningunha solución dende a Administración máis que multar aos propietarios dos coches. Os veciños e veciñas propoñen que se faga unha rúa peonil, tan só permitindo o paso para os residentes aos propios garaxes. Se falamos de accesibilidade para as persoas con mobilidade reducida, pois esta rúa é totalmente antítese da accesibilidade. É imposible subir ás beirarúas ou transitar por elas. É imprescindible solucionar isto para que poidan andar as persoas que van en cadeiras de rodas ou que levan carriños de nenos, etc. Eu entendo que lle faga moita gracia porque se están rindo a gargalladas na bancada de enfrente, digo, porque igual non se ve no vídeo, pero faltalle tirarse da silla. Eu creo que non me fai tanta gracia a ninguén daqui, e sobre todo aos veciños que teñen aí enfrente, pois igual tampouco. Por todo isto, presentamos esta moción, sabendo que no Partido Popular lle gusta moito dicir iso de que todos os veciños e todos os cidadáns temos que ser iguais e temos que ter os mesmos dereitos, pois a ver se intentamos que así sexa dende a concordia, que os veciños da Rúa P teñan os mesmos dereitos que os das outras rúas ou das outras aldeas. Deixemos de gastar millóns de euros en cousas que son totalmente innecesarias e que ninguén pideu e gastémolos en cousas que son realmente urxentes. Non podemos estar pensando en meter millóns de euros nunha gran praza cando hai unha rúa no centro da vila que está chea de fochancos e leva décadas sen asfaltar. E remato esta primeira intervención. Moi ben, turno de intervención para o Bloque Nacionalista Galego. A quen lle dou a palabra? A ti, Ariana. O caso da Rúa P pois non nos sorprende. O que sí que me chama a atención, que supoño que non será así e que serán realistas, é que os seus veciños atopen como extraño o comportamento do noso goberno. Veñen, cito aquí, mantiveron reunións con concelleiros do actual goberno que previamente ás eleccións lles prometeron que había un proxecto para mellorar esta vía, pero que agora este proxecto non existe. Bueno, pois o modus operandi de sempre. Veñen antes das eleccións, prometen algo e logo esquecen. Penso que sempre o fan desta maneira. Para min a sorpresa é mínima. E isto podería ser un caso illado, podería parecelo, pero se ampliamos as miras un pouco máis, resulta que é un problema que se estende en case todas as súas eivas, por exemplo, no rural. Silvas que chegan ao medio da carretera, temos os máximos poñente en aldeas de Cercio, que petan contra os coches, accesos que son unha vergonza, por exemplo, na aldea de Pardesoa, por todos os seus accesos, pese a ser parte dunha parroquia na que os resultados para o PP son un soño. Iluminación deficiente, etc. O de todos os días, en todos os lados, tamén na Rúa P. O estado desa rúa, o seu abandono, ao final é unha imaxe moi representativa e para mostrar o preocupado que está o noso goberno por nós. Dicirlle que estean tranquilos, que volverán prometer. De feito, xa empezaron a facelo. Xa empezaron co tour das vindeiras autonómicas parroquia por parroquia. Imagino que levarán o libro de fai 4 anos outra vez. En unha feira, incluso veu a conselleira a inaugurar a limpeza dun vertedoiro incontrolado. A conselleira. Un vertedoiro á beira da carretera que leva anos ali, teño fotos de fai 4 anos no meu teléfono, e que era unha vergonza, leva ali anos. Son plásticos, na súa maioría, agrícolas. Quizáis mellorar a recollida non estaría mal. E acordelles agora, de verdade, pero vos credes que isto vende? Ven a conselleira aquí... Non, perdón, veu a conselleira aquí, é unha pregunta, cando tivemos o problema dos parques eólicos. Ese problema tamén era unha feira. En Goiás, en Pardesoa, era a mesma conselleira e eu pregúntome onde estaba. Onde estabades vós?
Non tiñades tantas ganas de visitar Maceira, nin Goiás, nin Pardesoa, porque non había autonómicas. E aí había negocio. Visitástelos, sí, efectivamente, visitástelos cando nos dixemos que o íbamos facer porque non vos quedou outro remedio, porque aquí votouse en contra de debatir ese problema todo o mundo, excepto o BNG nun pleno. Ben, queridos compañeiros do PSOE, non falemos de peatonalización, recordade que aquí imos ao revés, non quedan maceteiros para poñer nas entradas das ruas. Están colgados nas farolas. E a peatonalización vai cara atrás. E este é un fracaso. Gracias. Ariana, turno de palabra para compromiso. Quen ten a palabra? Iria Fernández. Ben, bos días. O tema que estamos a tratar é algo que coñecemos de primeira manxa, que de compromiso tamén tivo reunión coa veciñanza desta rúa. O maior problema está na saída dese garaxe para o cal hai que atopar unha solución o antes posible, porque a xente ten que ter dereito a sacar o coche do garaxe. E a ser posible, unha solución que non implique chamar a policía local cada vez que haxa un vehículo que queira salir, o sea, que estea aparcado ali diante. A isto hai que sumarlle a cantidade de agua que se acumula cada vez que chove pola falta de desagües. O mal estado da beirarrúa que provoca que a xente con mobilidade reducida teña que camiñar pola estrada a cal tamén está nun estado desastroso. E a falta de limpeza da zona que se dá moi de vez en cando. Dado que os impostos os pagan todos os veciños, independentemente da rúa na que viven, todos os veciños deberían ter os mesmos servicios e ter as infraestructuras que dan acceso á súa vivenda e condicións óptimas. A opción proposta pola veciñanza de que a rúa sexa peonil solucionaría moito destes problemas e axudaría á seguridade veciñal. Por todo isto, nós estamos a favor da moción do PSOE. Graciñas. Gracias, Iria. Turno para o responsable de urbanismo en Lalín, Pablo Areán. Bueno, bos días a todos. Antes de nada, Alba, sinto moito que dicirche e explicarche que os nosos compañeros non se rin nin máis nin menos nestes plenos que a todos os demais membros que forman parte do pleno. Que lle senta vostede mal é outra cousa, pero é unha cousa personal súa. Estou vendo que en cada un dos plenos últimos está outra vez ca mesma matraca pretendendo facer o que realmente facer ver o que realmente non é. Por outro lado, señores do BNG, parece que lles molesta que fagamos o noso traballo, non queren que vayamos ás aldeas, que falemos cos veciños e que recollamos as peticións. É o que vostede dixo, parecelle mal que fagamos ese traballo. Como tamén lle parece mal e non recoñecerá que eses parques eólicos dos que vostede acaba de falar non foron para adiante precisamente porque nós lle fixemos frente de forma contundente. Pero, por outro lado, vamos ao que nos atañe neste caso, que é a proposta, a moción do PSOE, propoñendo a arranxo da Rúa P. Señores do PSOE, con todos os respetos, tiveron vostedes unha maravillosa, unha magnífica oportunidade para arranxar esta rúa e deixárona pasar. Formaron parte dun grupo de goberno durante 4 anos e non fixeron nada ao respecto. Durante a súa época de mandato actuaron, fixeron obras na rúa Enrique Vidal Abascal, xusto a que está ao lado, e non aproveitaron para facer nada nesta pequena rúa que teñen xusto o carón. Era o momento perfecto para facelo, pero permítanme tamén que lle diga que estou comenzando a pensar, despois de revisada a documentación e vendo a cantidade inxente de artigos que recollían a prensa naquelas datas coas queixas dos veciños da Vidal Abascal polos problemas que lle estaban ocasionando vostedes coa súa intervención na rúa Vidal Abascal, empezo a pensar que case mellor que non fixeran nada. Anúnciolles, ademais, neste momento, que o sentido do noso voto vai a ser negativo. Pero vai a ser negativo por un motivo obvio que vostedes coñecen sobradamente, que os veciños de Lalín coñecen sobradamente e que nós, ademais, reflexamos incluso no noso programa electoral, que recolleu incluso en numerosos artigos a nosa prensa local. Propuxemos no noso programa a definición dunha améndoa central no casco urbano de Lalín e coa implantación dun novo plan de tráfico neste ámbito, non neste ámbito, para todo o casco urbano.
Esta é a definición, o plano co que estamos a traballar nesa definición desa améndoa central. Isto é unha foto aérea de Lalín onde resaltamos precisamente esa definición e onde poden ver nesta esquiniña onde está a Rúa P, xusto ao lado da Enrique Vidal Abascal, na que vostedes puderon aproveitar o momento e non o fixeron. Na nosa proposta, nós o que pretendemos é apostar por espazos máis amplos para os peóns, apostar por estender a plataforma única eliminando barreiras arquitectónicas, unificar criterios estéticos, actualizar e mellorar os servizos desas rúas, humanizar esas rúas. Eso é no que levamos tempo xa a traballar, no que estamos facendo grandes esforzos. Forman parte destes traballos, por exemplo, para que vexan algo tangible, as obras de acondicionamento da zona verde de ocio da área de reparto das sauces, que xa hai un proxecto que está nunha fase sensiblemente avanzada que se pode comprobar no sitio. Pero existe outro moito traballo. Aquí teñen unha serie de documentos amplos que forman parte da nosa forma de traballar. Sei que non lle gustan as infografías, sei que para vostedes non acaban de entender que nos tempos actuais isto é unha ferramenta útil e indispensable de deseño e de traballo que a nós nos permite albiscar e traballar sobre o cal é o noso obxectivo, o que queremos para esa zona, neste caso concreto, na améndoa central do casco urbano de Lalín. Pero vamos a cuestións máis concretas. Saben vostedes canto mide de longo a Rúa P ou canto mide de ancho? Non o saben, pero vou dicir eu. Aproximadamente mide de longo entre uns 65 e 70 metros de largo, dependendo onde poñamos o punto de referencia. Como mide de ancho en torno a uns 6, 6,5, 7 metros, depende onde collamos a sección desa rúa. A onde quero chegar con todo isto? Que non é a primeira vez que nos fixamos nesta rúa, nin por suposto vai a ser a última vez que nos fixemos nesta rúa. Levamos moito traballo feito sobre este tema. Por suposto, comprendemos perfectamente que os veciños de cada unha das rúas, neste caso tamén os desta concretamente, teñen dereito e teñen incluso a obriga, a legitimidade para solicitar e reclamar todas as medidas posibles para as súas rúas. Terminou o tempo, Pablo. Terminou o tempo. 30 segundos, veña. Doche 30 segundos, veña. Sí, estás. O que si non comprendemos é que vostedes se den conta agora desta situación cando nos levamos tanto tempo traballando con todas estas cuestións e temos tanto tempo avanzado. Semella máis ben que vostedes queren meter un tanto no último minuto, no tempo de desconto, ou que incluso mesmo queren comezar a Liga cando levamos a metade dos partidos xa xogados. Estas intervencións, por suposto, non se van a executar todas de xeito simultáneo, todas ao mesmo momento, pero tranquilos, chegaremos a elas e executaránse, non se preocupen, pero polo momento temos unha cousa clara, levamos un ano como mínimo por diante de vostedes. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Turno para Alba Forno para debater a moción. Bueno, non vou entrar no primeiro que dixo cando comezou a intervir, porque sabe vostede que é perfectamente falso e saben todos os que estamos neste pleno que é perfectamente falso. Pablo Areán, mire, dixo, formaron parte dun grupo de goberno. Non, minte, como ten por costume facelo vostede e todo o seu equipo. Nin eu, nin Mario, nin Anxo, formamos parte de ningún goberno. Ollo. Non entendo porque van votar en contra, nin entendo que non falaran prácticamente da rúa a que nos referimos nesta moción e cambie o tema e se dedique a falar da rúa Abascal ou dos Sauces, que si quere falamos dela, pero noutra ocasión, porque hoxe traemos aquí unha moción para falar da rúa P, que é ao que nos debemos ateñir. Pero, de verdade, creo que a súa intervención foi unha absoluta falta de respeto, non a nós, sinceramente, senón aos veciños e veciñas desta rúa que nos trasladaron as súas demandas e as súas queixas e que non lle contestou absolutamente a ningunha. Que llo van facer? Bueno, non me pode ser dentro de 25 anos ou de 40. Eu entendo que non lle guste que lle saquen as cores. Isto non é unha iniciativa nosa, non é unha iniciativa proposta polo Partido Socialista. Isto é o que pide a veciñanza da rúa P, nin máis nin menos. Non lle dá absolutamente
vergoña estar gobernando en Lalín as últimas 3 décadas, porque fala do goberno anterior, pero foron 4 anos, home, vostedes levan 3 décadas, e ter unha rúa no centro, co firme de fai 20 anos, entre parche e parche e furacho e furancho. Falaban de falta de xestión no goberno central. Dígame se isto non é falta de xestión. Unha rúa que non se asfalta desde fai décadas, que non se ilumina como debería, uns veciños e veciñas que non se sinten escoitados, que teñen no medio da rúa fincas cheas de maleza, que teñen problemas para sair do garaxe. Imagine se cae unha urxencia e unha persoa non pode sair dese garaxe. Bueno, pois diránlle que colla un taxi. Non é falta de xestión a falta de limpeza desa rúa, non é falta de xestión ter beirarrúas polas que non se pode transitar cunha cadeira de rodas, polas que non se pode transitar con unha silla dun carrito dun neno pequeno. Dígame se iso non é falta de xestión. Nós o que non imos deixar de facer, por moito que vostede nos chamo que lle dé a gana, é escoitar aos veciños e veciñas que nos solicitan, ademais neste caso, e trasladar as súas demandas aquí ao Concello no pleno, en forma de rogo, en forma de moción, en forma de pregunta ou como sexa. Vostedes o que teñen o que deberían facer é recoller estas necesidades, recoller o sentir dos veciños e veciñas e intentar solucionalo, en vez de traer aquí mocións como nos teñen acostumados, chorras en contra do Goberno central, cantos ao sol, como lle gusta decir a Crespo. O que deberían facer é que a veciñanza non sinta que vostedes, que o Goberno do Concello, o Goberno da Administración que teñen máis preto, pasa solo por ali, pois cando toca repartir os libriños da campaña electoral ou cando lle van ao peto para recadarlle os impostos. E vostedes non tiveron como rebatir ningunha das cuestións que plantexaron aquí os veciños e veciñas da Rúa P, aos que, por certo, teñen abandonados dende fai moito tempo. Ojalá rectifiquen e retomen o contacto coa veciñanza. Moitas gracias. A verdade é que oíndo a señora Alba, oíndoa, pois dá a sensación de que vostedes son os campeóns de facer infraestructuras neste Concello. Mire, mal que lle pese, o seu grupo formou parte e eran os tenientes de alcalde deste Concello durante 4 anos. E sabe o que lle digo? Que durante eses 4 anos fixeron a Rúa Vidal Abascal, que non é precisamente un motivo de satisfacción. Ali ten enterrado un depósito de gasoil inutilizado, que non se quitou. Ali ten todavía as tuberías en fibrocemento, en Uralita, para que todos nos entendemos que están prohibidas, e deixáronllas, a pesar de que nos o habíamos reclamado, e outras lindeces. E logo botaron diante da estatua de Loriga unha pouca pedra. Son as 2 grandes obras que fixeron en 4 anos. Sabe cantas fixemos nos en 4 anos? Eso multiplicado por 10. Polo tanto, mire, vostedes non son exemplo de criticarnos a nós que non fagamos cousas de infraestructuras cando nós fixemos máis infraestructuras nun mes, ou non digamos un mes, en 3 meses, nun trimestre, proporcionalmente fixemos máis infraestructuras nós que a vostedes en 4 anos. Así que dígame quen é competente ou non, porque eu non o entendo a ver. Miren, a rúa da que estamos a falar é unha rúa que queda dentro da amendua central que nos estamos diseñando. E sabe unha cousa? Cando a teñamos diseñada, que temos 4 anos para facelo, diremos as prioridades. E ali iremos marcando as prioridades. Todo isto empreza en torno no centro de Lalín e vai indo para fora. Obviamente, esa rúa queda dentro dese perímetro que nos estamos diseñando, xa lle lo anticipo. E, por tanto, actuaremos sobre esa beira rúa. Cando? Eu que non lle podo dicir a data, pero claro que vamos a actuar. É claro que vamos a deixar o mellor posible. E como o movimento se demostra andando, señora Forno, direille unha vez máis que a acción máis pequena vale máis que a intención máis grande. Vostedes só teñen intencións. Accións, 0. Porque o PSOE é o campeón do mundo en facer absolutamente o contrario do que di. Por tanto, home, se estaban tan preocupados pola Rúa P, digo eu que puderon facer algo durante 4 anos, polo menos o proxecto. Eu xa non digo que fixeran a obra, pero o proxecto. Cando estaban actuando na Vidal Abascal, non puderon facer ese gallo. Ustedes fixeron a Vidal Abascal desde a Avenida de Bos Aires a Rúa A. Hombre, pois era un gallo ben pequeno, Mire, solo a Rúa Areal ten ten o triple do que fixeron, por mencionarlle unha, do que fixeron vostedes. Así que, mire, o movimento demóstrase andando. Fagan vostedes o que queiran,
están no seu dereito, pero nós somos un goberno serio, responsable, e que imos acometer as obras priorizando as que consideremos porque somos o goberno que elixeu o pobo de Lalín, ni máis ni menos. Moitas grazas. Votamos. Non me colleu. Ahora, votos emitidos 19 si 8 do PSOE e de Compromiso e do Bloque, abstencións non hai, en contra 10, queda rexeitada. Vamos ca seguinte moción. Moción do BNG para instar a Xunta de Galicia a ampliar o horario da escola infantil no polígono en 2000. Ten a palabra? Ariana. Ten a palabra Ariana. 5 minutos. Vale, primeiro, antes de empezar co da moción, quero dicir que, Pablo, as aldeas, eu estou de acordo con que visitedes o caso e que a fagades cun pouquiño máis de frecuencia, non na previa ás eleccións. Vale, iso de primeiro. E o segundo, o tema do parque eólico saliu á luz porque o sacou o Bloque. Se non teríamos os eólicos ali funcionando. Podedervos poñer como queirades, pero na reunión de Goiás eu estaba e os expertos que viñeron foi José Cuñarro, José Crespo, e non me acordo que máis estaba. Eses son os expertos. José Crespo deunos a nós, recórdalo, supoño, os prós e os contras dos eólicos. Esa foi a reunión informativa. Con isto creo que digo bastante. Pero eso que ten que ver ca guardería? Estou contestando a Pablo porque contestando a pregunta porque por non teño outra vez o turno de palabra. Xa pensei que estaba eu fora de onda, pero non. Ben, non, estou eu. Esa é outra cosa que quería contestar, que estou sorprendida que en moitas das miñas intervencións debo ter enfrente ao jurado dos Óscar. Porque, vamos, un teatrero, outro dramático, bueno, será que sodes expertos en películas? Debe ser eso. Ben, vou coa moción. No noso Concello hai que estamos cansos de falar de fixar poboación, de servizos, de ocio, de cultura, e traemos dende o BNG unha moción que, ademais de facilitarlle a vida a moitos lalinenses a moitos e moitas lalinenses, axudaría a fixar poboación. Trátase dun problema que nos trasladan pais e nais e que fai referencia ao horario da escola infantil do polígono. Onte estiven repasando e vin alo menos 9 empresas asentadas ali que superan con máis dunha hora de diferencia os horarios de peche da escola de pola tarde, que pecha ás 5:30, segundo nos dixeron os usuarios, e nós mesmos consultamos. Nestas empresas traballan pais e nais que teñen que adaptar os seus horarios como poden para sair e recoller os nenos. Hai xente incluso que perde días de vacacións por isto. Carece totalmente de sentido que nun polígono industrial os horarios non se adapten e non sexan sensibles aos seus usuarios, que son maiormente traballadores. Por iso, creo que este servicio debería adaptarse ao conxunto da poboación e facilitar a conciliación. Pero non é así, e en moitos casos, os usuarios vense obrigados a ir á Escola do Pontiñas ou ás opcións privadas que restan capacidade adquisitiva ás familias de a pé. Por iso solicitamos que os poderes públicos aposten por medidas que incrementen os servicios e as prestacións, melloren a calidade de vida dos veciños e veciñas e non esquecendo que tamén sería unha mostra de boa vontade en materia de igualdade entre homes e mulleres. Turno para... No, que está el Pero que acabouse o micro eu non fixen nada. No, pero digo que se lle apagou o micro eu non lle toquei. No, se agora hasta vai haber hasta vai haber un omnisciente cibernético que fastidia o Bloque. Vale. A ver se vai agora. Sí, agora sí. Non se preocupe, cantos minutos quere? Porque quitei... No, os que me queiras dar, eu non protesto. Vale. Espera, que dabanche dous e itelos dous. Gracias. Por iso solicitamos que se aposten por medidas que incrementen servicios e prestacións.
desenvolver ditas medidas satisfaría a moitos veciños e animaría a vir e quedar a outros. Quizáis a xente pense neste tipo de detalles cando se decanta por unha ou outra vila e non se deixe influenciar tanto polas pantallas luminosas das rotondas onde animamos ao empadroamento. Por iso instamos á Xunta de Galiza a que amplíe o horario de escola do polígono Lalín 2000, da escola infantil, de 8 da mañá a 7:30 da tarde. E nós, como oposición, podemos traer aquí esta moción ao Pleno con esperanza de que vós votedes a favor. Pero vós, que sodes goberno, podedes chamar directamente a calquera deses números persoais que tedes, tirar de contactos dos que tanto presumides e facelo realidade. Oe, fulanito, xa que o CIS vai como vai, manda que abran un anaquiño máis a escola infantil, por favor. Bueno, o do CIS non o chamedes, chamade a outro, mellor. E así é como se traballa polo benestar dos veciños e veciñas, falando deles, que son os que importan realmente. E vou vos facer chegar unha pregunta, palabras textuais dun afectado por este horario, porque estamos aquí postos por eles e porque terá que escoitarse a súa voz aquí. Preguntábame ese pai quen de vós podría quedarlle co pequeno mentres non sae de traballar. É unha horiña, desde que pecha a escola infantil ata que o pode recoller. Se alguén se apunta, avisádeme que lles dou o vosso número de teléfono. Se non vos anotades, para coidar ese neno esa hora, votade a favor por sensibilidade e por empatía. Moitas gracias pola recomendación, señora concelleira. De nada. Imos co turno do BNG, do Partido Socialista, ten a palabra. Mario López ten a palabra. 5 minutos. Moi bons días. Perdón, 3 minutos. Bueno, vamos chegar, supoño. Nós estamos totalmente de acordo, e así xa o denunciamos en máis dunha ocasión, que a oferta de horarios para o servicio de conciliación de 8 a 5:30 é insuficiente. Estamos ante unha situación que obriga a moitos nais e a moitos pais a buscar alternativas, e sempre, ou case sempre, no servicio privado, é dicir, de pago. A maioría non dan chegado a cubrir estes costes. É moi curioso que dende as administracións aposten e animen a incrementar a natalidade, pero isto implica axudas á conciliación para que as nais e os pais que traballan e vense obrigado na obriga de buscar este servicio teñan doado acceder a él. É por iso que debemos de adecuar os horarios ás necesidades para que lles sexa máis sinxelo conciliar o seu traballo cos coidados das súas crianzas. E repito, o horario actual de 8 a 5:30 é totalmente insuficiente. E son moitos tamén as nais e os pais que se dirixen a nós para que solicitemos a ampliación destes horarios e debemos darlle solución para que as familias poidan conciliar a vida laboral coa familiar e que non dependan de deixar os traballos ou de reducir as jornadas laborais. E se me permiten, vou a ler unha das últimas mensaxes que recibimos dun veciño a través do WhatsApp. E di, eu tiña outra pregunta. Teño un bebé de 3 mesiños e resulta que eu e a miña muller temos que traballar porque hai moito que pagar e moitas ilusións por cumprir. Sobre todo, darle de comer aos nosos rapaces e anotámolo na gardería do polígono e só o collen hasta 5:30. Miña muller traballa en Florentino, sale ás 6:30. Non entendemos porque a gardería do polígono non se adapta aos horarios da xente que traballa no polígono. E di tamén, que acaba de dicir a Diana, me gustaría preguntar ao señor Crespo se me vai quedar el con esa hora co rapaz. Eu eso non o comparto porque vostedes non ten que quedar a cuidar o rapaz de ninguén, pero bueno, eso... pero é... bueno, é así, non? Bueno, pois... Dille que sí. Dígolle que sí, vale, non se preocupe. Bueno, pois continuo ca moción. Por iso nós, do noso grupo, do Grupo Socialista, apoiamos esta moción que presentan os compañeros do BNG. E exiximos a Xunta de Galicia, a través deste Concello, que faga un estudio das necesidades de esta ampliación de horarios e, canto antes, poña a funcionar esta administración para que con estes horarios máis amplios que se solicitan sexamos capaces de conseguir un servicio de conciliación máis xusto e máis cómodo para todas as persoas que o precisen. Polo tanto, como xa dixen antes, agora reitero, votaremos a favor desta moción e esperamos que o Grupo de Goberno e a
Queres máis tempo? Ei, queres máis tempo que se cortou? Nada, venga. Turno para... Oiche, Mario, dille a esa persona que che mandou o WhatsApp que eu estou disposto a quedarlle co fillo, o que pasa é que non quero que queira ela, porque che mandou o tio WhatsApp, é probable que non, igual ten medo que ideologice xa de neno rapaz, Así que ti contesta o WhatsApp dicindo, o alcalde dixo que sí, que che quedaba con neno. No. No. Contando que lle mandaron un mensaje a Mario, teño dudas de que queira. Se me comprometera, seguro que sí. Teresa Varela ten a palabra. Nada, nos estamos de acordo ca medida, consideramos que é moi necesario, porque aparte a ubicación desa gardería tamén o que non se entende, xa que desde o principio non tuvera uns horarios máis amplos, pola ubicación que ten, é dicir, que debería haberse feito un estudio dos horarios laborais das empresas para poder adecuar a gardería, os horarios da gardería a esa demanda. Entonces, nada máis que engadir o que fixeron xa desde a bancada da oposición e, considerando que é unha medida necesaria, entendemos que tamén o Partido Popular o vai a tramitar favorablemente. Grazas. Moitas gracias. Turno para Avelino Souto. Ten a palabra. Ben, primeiro, quero facer un pequeno inciso. Señora Fernández, nós aquí non somos xueces de nada. Pero, oye, non se poña usted tan sensible, porque senón patamos en todo. O señor Vilariño neste pleno díxome que non tivera unha intervención acertada, que estivera atrás triste, e no anterior hasta me dixo que tiña un retraso intelectual, e eu non dixen nada. Así que tampouco non digan así. Señor Vilariño, vale. Ahora, no caso... Pero, se, ademais, podemos, os plenos podense comprobar. Vale. Continúa. Non entorpezca a reunión. Señor Vilariño, eu non dixen nada porque sei que vostede o dixo sin intención. O vídeo está colgado e dixo sin intención e non lle tomei anal, e é o que lle quero dicir á señora Fernández. Así que non se quente que eu sei que vostede non o dixo con mala intención. Falando das garderías, vamos a falar das garderías. Miren, na Escola do Polígono de Lalín hai un cuadro persoal de 5 unidades, 2 mestras, 8 educadores e un personal de servicios. Co cal, os horarios non están impedidos polo persoal. O que sí é certo que vexo que neste pleno descoñecen todos como funcionan os horarios das garderías. Miren, se se van a anos anteriores, verán que as garderías tiveron outro horario e que, no caso da guardería do polígono, pois, nas solicitudes feitas este ano, que foron un total de 74 solicitudes, todas as solicitudes, agás unha, solicitaron un horario de 8 a 5 da tarde. Só houve unha solicitud que foi hasta as 7 da tarde e que lle comunicaron á familia que non abrirían a gardería hasta as 7 da tarde por unha única solicitude. Ben, é certo que tamén lle comunican a esta familia que se hai novas solicitudes hasta as 7 da tarde, que a gardería, como no curso 2021 ou non cursos 19-18, que abriu hasta as 7 da tarde. Co cal, o procedimento, cando as familias fan as solicitudes, elixen un tramo máximo de 8 horas ata as 7 da tarde. En todo caso, todas as demandas que vostedes soliciten a nós parecenos ben, pero tamén é certo que hoxe non vamos a apoiar esta moción porque hai que ter en conta a labor da Xunta. E neste sentido vamos contextualizar de onde estamos e onde está o resto. Miren, só nas garderías infantís de Lalín, a Xunta de Galicia nos 2 últimos anos investiu 134.000 euros en melloras. Tamén dicirlle que en Galicia, que vexo que o señor Fernández e o señor Mario non o saben, en Galicia os nenos de 0 a 3 anos teñen as escolas infantís gratuitas. Todas, absolutamente todas, independientemente a donde vayan. Entón, como din que van ter que pagar unha gardería privada? Non pagan, señores, porque son todas absolutamente gratuitas. Somos a única comunidade que temos as garderías gratuitas. E por moito que lles pese, o presidente Rueda situándonos á vanguarda, aplicando medidas que lle aforran de media 2.000 euros ás familias. Pero doulle máis datos, xa que hoxe a señora Forno quería datos. O sentidiño Rueda sitúanos en que o 56% da cativada galega de 0 a 3 anos se escolarizou no curso 22-23.
a cifra máis alta de todo España. Señores do Bloque, levan uns plenos que non os vexo moi atinados. Primeiro presentan unha moción para unha ludoteca que estamos construindo. Logo presentan unha moción agora para as garderías e descoñecen como se dá o horario das garderías. Pero, bueno, tranquilos que o colmo dos colmos foi presentar unha moción de hai 20 anos. E tranquilos, que eu doulles as recetas de como se consiguen as cifras que lle estamos a falar. E consíguense dunha forma moi sencilla e moi inusual para vostedes, que se chama gobernar o Partido Popular, gobernar a estabilidade, que vostedes eso descoñecen bastante, e que por moito que lles pese, que vexo as súas casas, Galicia non para. Moi ben, Abelino. Ariana, tes a oportunidade de rejonear duro. No, vai responder Paco. No. Paco. Eu xa me aburrí. Vale, Pois a vale. actuación está rematada. Vale, pois Paco Vilariño logo ten a palabra. Paco, tes a palabra. Ben, vamos a ver, eu de verdade, se o que lle tedes que ofertar aos pais e nais nunha cuestión de conciliación como esta, vale, é esta vergonza de contestación, porque o que estades dicindo na práctica nesta contestación é que vai seguir igual, pois é moi difícil que alguén poda entender porque este Partido Popular vota en contra dunha proposta con tanto sentido como esta que propón o BNG. Mire, eu sei a realidade das escolas infantís perfectamente. Primeiro, porque os dous fillos meus foron as dúas. E como digo isto, digo que a atención que se lle dá ali é moi boa. Primeiro, iso. Segundo, é imposible que a xente pode ir a esta gardería se igual non se oferta toda a información. E segundo, é imposible polo tema do 10%, polo 10% mínimo que vostede está poñendo ollos, non sabe nin o que significa, hora de admitir os cativos nas propias escolas infantís, que non son garderías, creo que tamén debíamos cuidar a linguaxe, porque non son garderías, son escolas infantís, porque abranguen moito máis, e que nese sentido, nós como BNG defendemos que sexa un horario fixo, porque que despropósito ter unha escola infantil como esta nun polígono cun horario que non, desde logo, permite conciliar, que para iso están a vida laboral das familias, non? Por lo tanto, que tristeza, home, vostede non estades moi acertados. Supoño que os pais e nais que teñen ese problema dirán, carallo, Pavelino, claro, el non ten fillos, ten un bo salario, etcétera, claro, este Avelino non ten ese problema. As risas que se votaron os do Partido Popular con esta moción, a ver, eu creo que tampouco teñen ese problema, pero hai moitos pais e nais que sí que o teñen, e seguro que lles ofenden as vosas risas, seguro que lles ofenden profundamente as vosas risas, a vosa insensibilidade, a vosa chulería, e ese é o problema. Nós estamos pedindo algo aquí que de verdade é increíble que vos atrevades a votar en contra. Vos votades sistemáticamente en contra de todo o que presentamos. E nós non nos preocupa, porque o que vos fai é retratarvos a vos como sodes. Pero decídeme como xustificades, porque, insisto, é un problema de cobertura. Respecto do que é a educación de 0 a 3 é gratuita, pero hai nas escolas cousas que non son gratuitas, cuidadito. Cuidadito tamén cando falades desa gratuidade. Pero, insisto, que fai un pai e unha nai? Que fai un pai e unha nai a partir das 5 e media? A min contesta. Señor Vilariño, a verdade é que documentadavos pouco. Non é hostia para ti en absoluto, porque eu quero dicir a Ariana que empezou a súa intervención dicindo que nos que íbamos ás aldeas solo en período electoral, dicirlle que hoxe, á tarde, despois de visitar ás 5 da tarde Santiso, despois de visitar Méixome ás 6 e ás 7 Noceda, acabarei
de visitar 52 parroquias, estando como mínimo unha hora en cada unha delas. Unha hora en cada unha delas. Por lo tanto, non visitamos as aldeas só en eleccións, que tamén, escoita, non visitamos as aldeas tamén nas eleccións que eu sepa non están convocadas, era vostede máis que a min. Non visitamos as aldeas en eleccións, senón que cando empezamos o mandato. Sabe para qué? Porque, se non yo explicou o señor Vilariño, nós facemos un documento que é anotamos todo o que nos piden os veciños e dicimos que queremos facelo en 4 anos e que faremos o que poidamos, que faremos o mellor todo, o mellor a mitad, o mellor un 25% ou o mellor menos, non sabemos, pero nós anotamos absolutamente todo. E iso sabe unha cousa, é un traballo de chinos que poucos concellos lo fan. E o señor Pepe Primo e máis un servidor e eu estivemos desde hai un mes prácticamente sin un día libre, nin sábados nin domingos. Eu non recordo acoller nin siquiera unha mañá ou unha tarde libre desde hai 25 días. Remato hoxe, grazas a Deus. Rematamos hoxe. E iso é un traballo impresionante. Sabe unha cousa? Porque hai que falar cos veciños e ás veces non che falan amigablemente. Outras veces sí, afortunadamente a maioría sí. Por lo tanto, mire, que nos acusa a nós deso, precisamente, mire, se os lle chama campaña electoral para o ano 2027, dígolle que sí. Sí, é que nós facemos campaña electoral os 4 anos, porque é lexítimo ou non é lexítimo. Por lo tanto, non sei por que nos acusa de ir ás aldeas. Imos sempre, cando hai eleccións e cando non hai eleccións. Así que lle quede claro. Señor Vilariño, vostede sabe, porque é fino políticamente falando e ten o colmillo moi afiado, e sabe vostede que nós non lle contestamos moitas veces nin siquiera como merece, pero hai que documentarse un pouco máis, porque a gardería é certo que di Abelino, porque nós pedimos a documentación á Galiña Azul, por lo tanto pedimos a documentación, eso que os datos que dou Abelino non nos inventamos o goberno de Lalín, díxonos a Xunta, por lo tanto, está hasta as 5, pero houve un que pideu hasta as 7 e dixeronlle que se pedían máis que abrían hasta as 7. Por lo tanto, mire, eu recomendolle a eses que lle mandan os whatsapps a Mario e máis aos que falaron cos do BNG que o pidan po ano, porque non vai haber problema ningún, vai estar aberta sin problema. Se hai outra cousa, comprenderá que o sistema é como é e por unha persoa, mellor non abren hasta as 7, pero só que houbera 2 ou 3, asegurolle que abrían. Así que eu creo que vostedes o que queren é criticar a Xunta de Galicia porque están na campaña Ariana, da señora Pontón, que quere ser presidenta da Xunta de Galicia, e ten todo o dereito do mundo a selo, e como está un pouquiño nerviosa, pois quere meter moción nos concellos que prexudiquen a Xunta. Bueno, home, non, pero terán vostedes ideolóxicamente, vostede está nesa órbita da UPG, entón vostede quere axudar á causa, e é lexítimo, como é lexítimo que nos presentemos como goberno central e como é lexítimo que nos presentemos tamén ás veces contra a Xunta de Galicia, pero menos, nós por cada unha que presentamos para pedir a Xunta de Galicia, presentamos 3 para pedir ao Goberno do Estado. Xa verán, mire, se teñen a sorte de gobernar, Paco, nas próximas, a ver se te nombran director xeral ou conselleiro. Eu creo que pagarías un bo conselleiro, non teño dúda ninguna. Polo menos, políticamente, iba a ser máis listo co que poñan. E non sei quen van poñer, digo que si tal, xa veredes o que é gobernar, porque é moi fácil criticar, pero moi difícil facer. Porque hai que conxenear moitas cousas. Ben, vamos a votar esta moción do BNG, como dixo Abelino, nos vamos a votala en contra. Votos emitidos 19, a favor 8 dos grupos da oposición, en contra 11, abstencións 0, queda rexeitada. Imos co apartado robas e preguntas. Quen fala primeiro? Empezamos polo bloque, se non se importa. Non. Entón, Anxo, ten a palabra. Vale. Pregunta a concelleira de Facenda. Cale a débeda do Concello... A de Facenda, perdón. Cale a débeda do Concello a data 27 de outubro de 2023. Para a concelleira de Educación,
O 1 de maio anunciaron nas redes do Concello a convocatoria de bolsas complementarias ao estudo para familias do alumnado empadroado en Lalín. A cuantía das axudas era dun importe de 100 euros alumno. A día de hoxe, 6 meses despois, as axudas seguen sen chegar ás familias. Cando teñen previsto pagar e a que se debe o retraso no pago? Para o señor alcalde, en primeiro lugar, un rogo. No pleno de marzo de 2023, este grupo presentou unha proposta para instar o Concello de Lalín a iniciar os trámites co Ministerio de Seguridade Social e coa Xunta para a cesión ao Concello do ambulatorio vello e dos seus terreos, unha vez que este quede sen uso. Nese pleno, o alcalde asegurou, como se recolle nas videoactas, que esa cesión era inviable e, así mesmo, calificou a proposta deste grupo como un chiste. En ton claramente despectivo. E, ademais, acusou a este grupo, nesa ocasión, de indocumentados, votando en contra da iniciativa. Pola contra, no pleno do mes pasado, no pleno de setembro, vostede anunciou que quería o centro de saúde para o Concello, e iso está moi ben, e que traballa nun acordo entre Xunta, Ministerio e Administración local para a súa cesión. Iso é exactamente o que pedía este grupo en marzo. Entón, nos pediríamoslle, se pode ser, unha disculpa neste sentido. Moitas gracias. Máis preguntas? Sí, preguntas para o alcalde. En relación con este mesmo tema, no pleno de marzo, vostede asegurou que o ambulatorio vello era un edificio en semirruínas e que lle ia solicitar ao Goberno que o arranxase cando quedase sen uso, incidindo en que a súa reforma valía textualmente unha pasta. No pleno de setembro sinalou que arranxar o ambulatorio nun proceso pouco custoso. En primeiro lugar, considera que o lugar onde reciben actualmente asistencia sanitaria os larinenses é un edificio en semirruínas. En segundo lugar, cal é a administración responsable dese estado de semirruínas? E, en terceiro lugar, cal é o custo do arranxo deste centro de saúde? Como se pode calificar? Vale unha pasta ou é un proxecto pouco custoso? Moitas gracias. Moitas gracias. Máis preguntas? Sí. Mario. Mire, Mario, non teño ningún inconveniente en darlle as preguntas que vostedes queiran, faltaría máis, eu doulle a todos. Solamente lle recordo que, por exemplo, o seu buque insignia de Galicia, Concello de Vigo, dalle ao Partido Popular por pleno unha moción, un rogo e unha pregunta. Solo lle digo, Vale. Bueno, é o buque insignia do PSOE, É o buque insignia do PSOE de Galicia e incluso un Abel Caballero do Estado. Bueno, por eso lle digo. E por eso yo recordo a Mario. Eu podo facer as miñas preguntas. Sí, por suposto. Pois agradezco. Nós non somos Vigo. Nós non somos o PSOE. Somos Lalín, por suposto que sí. Somos do PSOE, non, somos de Lalín. Bueno, esta pregunta miña vai dirixida á Concelleira de Educación. É unha demanda que nos fan os pais dun rapaz. O pasado mes de xuño puxéronse en contacto con vostedes os pais dun rapaz autista para solicitarlle un espazo e un proxector co fin de impartir unhas charlas informativas para tratar o autismo e outros como a parálisis cerebral. En vista de que ninguén lles contestou, optaron por acudir ao Concello de Silleda e onde se puxeron a súa disposición. A vista da demanda que tiveron a primeira sesión, onde quedou xente fora debido ao gran aforo que ali hubo, xa teñen data para unha segunda nova no vindeiro mes de novembro. E con estes antecedentes formulas as seguintes preguntas. Cal é o motivo para negarlle facilidades para impartir ditas charlas totalmente gratuitas en beneficio da veciñanza? E a vista de que a actividade tivo gran aceptación no Concello veciño, teñen intención de facilitarlle o solicitado para que poidan ser organizados no Concello de Lalín? Esta é a miña primeira pregunta. Señor alcalde, podo facer unha segunda? Sí, claro. Gracias. Esta vai dirixida ao Concelleiro de Urbanismo, Vivenda, Mobilidade e Seguridade Cidadá. Nos últimos meses veñen sendo habituais as queixas por parte da veciñanza da Rolda Leste polo estacionamento de camións de gran tonelaxe na beirarrúa comprendida entre as rotondas de Alto de Vales e a Avenida de Madrid, así como no tramo que vai do Alto de Vales ao agro de Lalín da Riba. Situación que pon en perigo os peóns que camiñan por esa zona. En relación con estes temas, facemos as seguintes preguntas. Tal e como se establece no Plan de Mobilidade Urbano de Lalín, cando se vai realizar a obras para dotar das beirarrúas necesarias
que resolverán as queixas destes veciños. E, por outra banda, o Concello buscou algún espazo para estacionamento dos camións sin que interfira na seguridade dos peóns. En caso de ser resposta anterior positiva, cal sería ese espazo reservado como aparcadeiro para os camións? E nada máis. Moitas gracias, señor alcalde, por permitirme Moitas gracias. dúas preguntas máis. Máis preguntas? Moitas pragas? Sí, no, a ti viña que aplicar o reglamento do alcalde de Vigo, ibas ver. Pero como me vai a min aplicar vostede o reglamento? Usted aplica No, o reglamento do Concello, alcalde de pero Vigo. a mí non me ten que aplicar o reglamento ningún. Bueno, o PSOE logo. Bueno, pois ao PSOE. A súa propia medicina. Pero non o de Vigo, o de la Iria. Liga. Hai algunha pregunta máis? Ben, pois, de todas maneiras, non se preocupe, señor Mario, ou don Mario, non se preocupe. Don Mario recórdame o noso cura, o cura de Goiás. Non se preocupe que nós non ímos facer como o Concello de Vigo. E senón que lle diga ao señor Vilariño, que aí están na oposición, e que lle diga como tratan ali a oposición. De verdade, eu digo. Que lle diga como tratan ali a oposición. E respeto á súa maioría. Faltaría máis. Anxo, como me fixeches un rogo, as preguntas contestaremos por escrito todas, como sempre, pero como fixeches un rogo, o rogo digoche, mira, vamos a ver. Eu non sei o que ti interpretaches que eu dixen. O centro de saúde, vello, claro que quero que sea para o Concello. Eu claro que quero que sea para o Concello. De feito, nós, se viras o noso programa electoral, dai 8 anos, vías que nós temos pensado dedicalo a unha serie de cousas que algunhas delas, obviamente, como é 8 anos, van cambiar, pero nós queremos darlle a cubillo ali a iniciativas. De feito, estamos traballando unha iniciativa novedosa, que non é única, en Galicia, pero é das pouquiñas. Por tanto, cando quede libre, nos pediremoslo. O que pasa é que queremos que nos lo den arreglado. Non queremos que nos den aquilo con aquel asunto ali detrás. Por qué? Porque se hai que arreglalo, temos que valoralo, a ver se non vai costar a corda máis que a vaca. Canto vai costar? Eu non o sei. Eso teñen que ser uns técnicos que collan o proxecto e digan, oye, restaurar isto vale tanto. Obviamente hai que quitar ahora mismo non se pode quitar porque hai xente dentro, pero cando non haxa xente dentro hai que postealo, entón tiras a parede de atrás, fais unha parede nova, en teoría queda resolto. Canto custa iso? Non o sei. Ahora non se pode facer porque o ambulatorio está traballando, entón non se pode apuntalar desde dentro porque interferiría no normal funcionamento. Así que, en principio, cando vayan deixar libre, hai que valoralo e a ver en que condicións nos poñen, porque eu non o sei. Que ocorre? Que primeiro, iso é unha cousa en 3 fases. Primeiro, a Xunta de Galicia ten a obriga de devolverllo á Seguridade Social do Estado. E a Seguridade Social do Estado é que non lo ten que ceder a nós. Entón, nesa negociación, claro que andamos. Eu xa fixe un par de xestións. Que ocorre? Que a mí o que me dicen na Seguridade Social é que non saben, o sea, máis que na Seguridade Social, en Facenda do Estado, en Hacienda, o que me din é que ese local non está disponible, porque mentres a Xunta de Galicia non lle entregue en perfecto estado de revista, que eles non o meten no seu inventario. Por lo tanto, que despois que poderemos falar. Pero eu xa fixen a xestión, eu xa chamei por teléfono ali, xa me molestei, e preguntei e me dixeron, mira, este non figura aquí como un inmoble sin uso, cando figure, pois poderemos falar. E foi a xestión que fixen. E que imos dedicar a outras cousas? Sí. É que costa arreglalo o que non sabemos, sí, pero hai que valoralo. Pero eu, lóxicamente, gustaríame que así como na estrada está o edificio arreglado, co daqui tamén non lo den arreglado, porque senón é injusto, o sea, porque senón fannos un regalo daquela maneira, moi cativo, porque eu creo que vai costar bastante, non o que di a xente, porque dicen que levantar aquilo, a min dixome, eu preguntei a un constructor e dixome que apuntalando por dentro, tirando a parede, facendo outros cementos novos da parede, que se levanta que non ten problema ningún, o sea, que non é demasiado costoso. É máis costoso que este traxa cada mes revisando o apuntalamento, para que non haxa peligro, porque iso leva costado máis que habelo feito. É dicir, que houbera valido, se tuviéramos para onde pasar os médicos e os enfermos, houbera valido a pena pechar o ambulatorio un mes e facer as obras e tal. Pero, en todo caso, o problema é que non tiñamos para onde leválos, porque non había unhas condicións dun edificio que agora vai a saber cando se inaugura o CES, que, como digo, eu non quero poñer os datas dos outros. A mí xa me gustaría que inauguráramos para Navidad. Non teño nin idea, porque, a ver, o que me dicen é que no ano deste ano
o que me dicen, non o digo eu, porque ás veces atribuídosme a min, o que me dicen, é dicir, que mo dicen outros a min, é que no ano deste ano a empresa vai a entregar a obra, e logo hai todo o proceso de recepción, etc., e despois hai que meter ya a maquinaria dentro, e entonces, pues, bueno, pero eu creo que é mellor que vai ao xeito e que vai ben, que queiran ir moi rápido e vai a mal. Pero eu non me rinda a moción, outra cousa é que vou responder a... No, pero este pleno non dixen nada, É verdade que neste pleno non, pero non temos moito sí, non por vostede, é certo. Eu creo que se pode discrepar perfectamente desde a educación, desde o respeto, e a mí, particularmente, pois pareceme que non é un pleno, ademais, que se sube. Eu teño un fillo que está en segundo primaria e están estudiando o funcionamento municipal, municipales. Eu non creo que poidan ver un pleno, ou se van a ver, se lo queren enseñar ao profesor para ver como funciona o pleno, terán que escoller ben, porque moitas veces non se utiliza as mellores palabras neste pleno. Non é algo de risa, incluso, se unha persona sexa me alegre e este tal, eu creo que hai que manter, saber onde se está e manter unhas formas. É unha opinión miña personal. Anxo. Entendo que cada un ten a súa maneira de ser. Pero eu entendo como a ti o que te dis. O robo vai no sentido de que se non éramos indocumentados, se a moción estaba ben presentada, se vostedes van a facer o mismo, pero un pouco máis... O de documentados é porque, a ver, vos non sabedes o histórico dese edificio. Eu si o sei, non por listo, sino porque estuve aquí, non é por outra cousa. Eu acordome cando foron as ampliacións distintas que houve nese ambulatorio, e vivinas, e vivín os problemas que había, e vivín o problema que cando se restaurou, que eu dixen co tellado de Orelita que era mellor cambiarlo, que por eso hai que parchalo constantemente e mete agua. Eu xa o pedín daquelas, por lo tanto, non é ninguna novedade para min. E despois, simplemente, facerlle unha consideración. Moitas veces non é que nos riamos. Eu son máis serio que algúns dos compañeiros meus, outros son máis bromistas, pero Abelino ten sempre cara de risa. Entón a xente pensa que eu tomaderllo a mal, pero Abelino ten cara de risa diario, pero é a súa cara. Pero, a ver, pero Abelino... Sí, pero, a ver, pero Abelino, cando te dirixes a él, Abelino, cando dirixes a él, incluso cando me dirixo eu para o mellor, pois, reprendelo por algunha cousa, mírame con cara de risa, que eu non miraría a él se fora ao revés, pero é si él lle a cara que Dios lle deu, é agradecido de que sea así, porque eu prefiero unha persona que teña bo carácter que unha que o teña endemoniado. Así que queda o rogo, pero por suposto, pero ese é o normal, pero mire, normalmente quen atiza o pote é a oposición, nós defendémonos. Nós defendémonos. Nós defendémonos. Bueno, que lle pregunten a Paco Vilariño. Quen atiza o pote sodes vos. Moitas gracias. Levantamos a sesión. Bos días a todos. Vamos, como acabamos en tema